Ahora sí, ahora sí. A ver, espera que esté todo en orden. Buenas noches, buenas noches. Ven, querida familia, cuánto tiempo sin estar por aquí, eh. Últimamente estamos repitiendo muchas veces esta frase, pero aquí estamos de vuelta. Aquí estamos de vuelta. Nos dejamos ver por aquí cuando hay buenas noticias, habitualmente. Y en este caso no va a ser para menos, porque tenemos que hablar de muchas cosas. Hoy tenemos que sacar el Excel, tenemos que hablar de sensaciones. Hablaremos, por supuesto, también de ese Celta 3 Elche 1 que nos dejó la última jornada de Liga, Día de la Madre, mediodía, campo. Aspecto feo, ¿eh? Hacía mucho tiempo que no veía Balaídos tan vacío, tan vacío. Yo no pude ir, pero me parece que hay mucha gente que tampoco pudo. No sé, no sé. No sé qué pasa, amigo. Yo no lo achacaría al sentimiento celtista, como puede ser otras épocas del Celta en la que el ánimo marcaba un poco más o menos la asistencia al campo. Creo que el Celta está viviendo un momento muy dulce. Y como bien dijo el señor Claudio Giraldez al término del partido, si alguien no firma la conference es que está muy desubicado. Es muy probable que haya gente que se esté desubicando a estas alturas del año, pero la realidad es que estamos viviendo un año histórico nuevamente. Parece que esa pájara que hubo, no voy a decir post-Friburgo, sino con el propio Friburgo también, eh, nos saca un poco de lo que es la realidad que vive este equipo. Varios partidos sin ganar, sumado por supuesto a ese calendario complicado. Bueno, algún rival no tanto, como aquella derrota del Elche en Balaidos, del Elche sí, del Celta contra el Oviedo en Balaidos, que creo que puede ser lo más destacable de este tramo. Pero más allá de eso, el Celta vuelve a ganar y también, ¿por qué no decirlo? Por incomparecencia de sus perseguidores más inmediatos, seguimos ahí y seguimos muy ahí, seguimos muy ahí. Hablaremos de, ya digo, de lo que fue el partido. Creo que nos ha dejado cosas interesantes. Nuevamente, futbolistas reforzados, goleadores sobrensanos. Y creo que se ve un Celta un poco más centrado en la competición. Y a partir de ahora, pues veremos cómo queda la cosa. Veremos cómo queda la cosa. De momento, lo que sabemos hasta ahora de la noche es que ha metido un gol Alexis Sánchez, Invig 2026. Va ganando el Sevilla un partido que le va a dar unas alas impecables, vamos, impecables las alas que le va a dar al Sevilla este gol, que sale el descenso y a ver si gana el otro partido y viniera a Vigo con la moral ya subida y con la permanencia casi conseguida, sobre todo eso. Bueno, vámonos a lo que nos interesa, que es, amigas y amigos, el Celta después de 3 derrotas consecutivas en Liga, si no me equivoco, Oviedo, Barça y Villarreal. Creo que en los partidos de Barça y Villarreal sí que vimos varios brotes verdes del Celta a los que agarrarnos, que se acaban materializando con esta victoria frente al Elche. El Getafe ha perdido, la Real Sociedad ya está de vacaciones, el Betis ha ganado, eso sí, ha ganado el Athletic Club, ha perdido Sasuna. Bueno, que en general los perseguidores hacen ciertos favores, sobre todo el Getafe, que esperemos que se caiga. Yo estaba convencidísimo de que se iba a caer. Cada vez que pasa una jornada estoy menos convencido. Es cierto que estas 2 derrotas consecutivas ayudan al relato inicial. Pero amigos, 47 puntos. 47 puntos. ¿Cómo está la cosa ahora? Vosotros diréis. Bueno, los 4 primeros van a Champions, por supuesto. Del Barça al Atlético de Madrid van a ir a Champions League. El quinto clasificado puede ir a Champions, dependiendo de lo que hagan. Yo creo que sobre todo Rayo Vallecano, Atlético de Madrid y Bayern de Múnich. Creo que son los 3 rivales o los 3 equipos en los que hay que fijarse. Puede que esa quinta plaza vaya a Champions, como digo. Yo no lo daría muy por sentado, la verdad. Tal como se acabó dando la cosa. Eh, no lo sé, no lo sé. Vamos a pensar que la quinta plaza va para Europa League, si no me equivoco. La novena plaza, que en este caso es la de la Real Sociedad, también va a Europa League. Y nos quedaría... ¿Lo estoy diciendo bien? Sí. Primero, segundo, tercero y cuarto a Champions. Quinto y Real Sociedad Europa League. Y en este caso el sexto, que sería el Celta, iría a Conference League. O sea,
vamos a ir a la misma competición quedando sextos que el Rayo el año pasado quedando octavo. Manda carajo. Bueno, no lo sé. Hay que ver cómo queda esto. De momento le sacamos 3 puntos a lo que en principio sería quedarnos fuera de Europa. Pero es que también estamos a 5 puntos, no, ya son 6 puntos de lo que sería una posible plaza de Champions. Vamos a ir paso a paso, vamos a analizar todo esto con la gente competente. Y yo lo voy a poner por aquí, aunque sea en la tablet, porque no os estoy leyendo nada. Espero que haya gente en el chat ahora mismo que hayáis dado mucho. No he visto nada aún, ¿eh? Ni cómo está el chat, ni si hay alguien. Si estoy hablando yo aquí yo solo. Si me habéis echado de menos todo este tiempo. Si alguien se ha hecho miembro. Bueno, si alguien se ha hecho miembro no, porque me saltaría aquí y me reventaría los tímpanos. A ver. A ver, si habéis dejado like, supongo que sí, ¿no? Entiendo yo que sí. No sé. Nada, que esto no va. Bueno, ya empezamos con los problemas técnicos. No me gusta un pelo, amigos. No me gusta un pelo. Vuelves a tener conexión. Gracias a... Dios. Ahora sí, ¿ves? Ahora sí. Ahora sí me he enterado. Yo le tengo que bajar el volumen interno a esto porque cualquier día vais a tener un disgusto conmigo, de verdad. Vais a tener un disgusto. Grande, señor Mario Seijas, por supuesto, que no sé si estará ya en Discord. A ver. Pues claro que sí, hombre, claro que sí. Mario Seijas está siempre en Discord. Yo creo que vive en Discord. Es el tertuliano perfecto, siempre preparado para el momento clave. Buenas noches, buenos ojos te vean. Buenas, dice Dinky, Rick Pepinillo. Mejor que gane el Sevilla. El Atlético va a venir a tocar los cojones a última hora. Visto lo visto, Conference Europa League. Dice Rick Pepinillo. Empieza el debate ya, otra vez. Bueno, después tendremos al señor Alex, que nos expondrá los motivos de uno y de otro. Yo estoy muy contento con la Europa League, la verdad. Y es probablemente que vuelva a firmar la Europa League. Oye, he cambiado la luz de... Bueno, he cambiado, no, la han cambiado mis padres. Yo no he hecho ni el huevo. Ahora hay otra luz ahí en el techo. Parece que estoy moreno incluso, ¿no? O no, son cosas mías, ¿no? Bueno. Pues no vamos a dar mucha mala brasa. Yo creo que es mucho mejor que es la de Mario Seijas. Que es un habitual en lo de dar la brasa y estará encantado de aplicarla a esta hora de la noche. A ver. Hola. ¿Aló? Hola. Uy, ya empezamos. Espérate. A ver. Vale. Varias hijas que oficialmente espera para ahora sí celebrar a rigurosa entrada en directo do ben querido Mario Seijas. Buenas noites. Boas noites, que tal estamos? Todo ben? Podes erguer un pouco. Que indumentaria traes hoxe? A chaqueta está bueno, así algo retro, non? Estaba no co faro de Vigo. Onda. Merquena por Wallapop esta. Esta deron hai moitos anos, según parece, non sei cando, pero pareceume que estaba chula e dixen perfecto, pois nada. Aí está. Era unha talla así algo, eu quería aí floxiña, pilleina así grande e mandeina arranxar así para que me quedara a manga ben, a unha costureira, e todo personalizado para min, como eu quero. Sí, señor. Sí, señor, telle que por un nome detrás. No, está ben así. Que despois esos nomes van e vienen e ao final despois igual nos pesa, non? Seguro que hai algunha camiseta deste por aí que che pesou poñerlle nome ou algo, non? Ou ningunha? No, diría que non. Diría que non. Por sorte non comprei ningunha camiseta de ningún dianteiro co 22, nin cousas así que vexo por balaídos a veces. Eu por aí á venda en sitios destos de segunda man rollo Wallapop e todo iso vexo moita xente de vendo esta porque Fer López fichou por el Wolves. Estou pensando, a xente que está no chat, moi calada, por certo, que nos conte si se arrepentiu algunha vez de porlle un dorsal a algunha camiseta. Pero digo eu, Mario, si te pos o meu nome, sería difícil, non?
arrepentirte despois. O sea, sería ir a tiro fixo. Pero xogacho no Celta ou que? No, bueno, pero quero decir. Unha persona representativa, non? Do Celta. Exactamente. Prácticamente directivo. Estou de acordo. Directivo casi. Directivo. Ai. Directos, vamos ao... A donde? A donde iremos directos, Mario? Eu estaba xa pensando, joder, fóronsenos todas as festas en 2 semanas. Empecé xa a pensar, non sei se vai dar o Celta, eu vía todo moi claro de que a ver se íbamos incluso xogar a Champions e que íbamos chegar á final da Europa League. Pasou un mes. Pero que o da Champions era un porro bonito, que pasa que tampouco che Bueno, vou dicir tampouco é un aí. porro tan bonito. Non che vou chamar sinvergüenza a cara así. Home, un porro, tan porro non era. Hai que ter en conta que No, é o porro. É Betis porro, sí. o Betis A ver, fixo digo, moito por facernos ilusionarnos. sí, pero bueno, podemos estar aí pelexando, pero é moi complicado. O sea, quer decir, ainda a día de hoxe hai opcións, non? Se ganan os da casa, os de fora da casa podes puntuar algo, podes soñar, pero é moi complicado, home. É moi complicado. O sea, a realidade é a realidade. E con que o Celta xogue Europa para o ano, penso que debemos de estar asentados. Que pasa? Se chegas á última jornada, oye, cerca de aí e podese dar, pois, ben, pero non hai que pensar máis alá. A ver, é un pouco parecido ao tema da permanencia, non? En plan, hasta que está acadada, primeiro obxectivo, despois vas subindo. Pero penso que eso tamén é algo en parte da vida, non? De rollo, hai que ir con pequenos obxectivos e despois xa pensarás no grande. Bueno, Cando teñas aí e tal. hai que ser ambiciosos na vida. Ambicioso, pero non ten que ver unha cousa con outra. Sí. Ambicioso é querer os 3 puntos cada partido. Pero se non arriscas, no. Pero si tú tamén pensas no grande, si tú ao principio de temporada pensas que en Europa eso, e os 10 primeiros partidos che salen malos e te ves en descenso, o sea, non pode ser máis catastrófico a nivel psicolóxico. Pero a ambición non vai só en pensar, sino en prepararte para unha meta. Bueno, pero por iso mismo, No. non tes que ir máis alá, o sea, dices tú, vamos a mirar para Europa cando academos o primeiro obxectivo. Quero dicir, que é a si tú permanencia. A partir si tú de aí vas pouco. Si tú, pouco por a exemplo, chega o mercado de xaneiro e traes un central, pois igual os teus pensamentos son un pouco máis ambiciosos que a estas horas a estas alturas da película. Bueno, ¿no? se pode, se hai, porque quer decir, mira, o tema dos mercados de fichaxe sempre estamos discutindo, Sí. e sempre estamos falando, é o que digo. Tú vas agora ao mercado de fichaxes e o mellor que hai é un central que o único que vai facer é cortarlle a progresión a Joel Lago, cortarlle a progresión a Javi Rodríguez, cortarlle a progresión a X, mellor non o traigas. Quer dicir, obviamente, se subes un escalón grande, se tes unha fichaxe na túa man que se poida facer, pero que sexa económicamente e futbolísticamente coherente, pois sí, claro. Pero que se non a tes, para que vas a gastar os cartos? Mellor deixa os cartos parados, forma os chavales e para adiante. Bueno. Pero un central... Bueno. Claro, a mí o que me fai gracia é que ahora toro pasado todos somos Manolete, pero cando fixera pero 2-3 partidos vos a Aidú, todo o mundo dicía, yo renovaba a Aidú. hai que... Bueno, que... Sí, pero eu non. Sabes que Quer pasa? decir, claro, é que Hai que ter dixen, cuidado si cos daqui a anos final... de Mundial. Hai que ter moito Claro, cuidado, pero- porque te cambia Bueno. unha tempada, joder, te cambia 6 meses. Ter un Mundial Bueno, pa ben pero- ou pa mal. Quero dicir, por Xa, ambición pero moi digo- ben, pero para meter un pé... Bueno, Bueno. por que falas en concreto? Non falo de nada. No, di. Falemos do que nos atañe no pasado máis cercano, que esa victoria do Elche. Eu creo, Mario, que despois iránse incorporando os demais ben queridos contertulios e poderemos falar un pouco a 3-4 partidos vista como se vai plantar o Celta cando se decide todo, se vamos chegar con opcións de clasificarnos a Europa hasta a última xornada, como vemos o calendario, etc. Creo que temos que empezar polo Elche. Eu creo que era unha victoria necesaria, non sei se dicir casi obligatoria despois do que vimos sobre todo contra o Oviedo. Un Elche que sabe moito máis laxo do que podíamos prever hai un mes, que é certo que na ida, pois bueno, non lle foi todo o ben que debería o Celta, pero creo que vemos un Celta superior
E máis alá do que a propia victoria, creo que hai moitas pequenas victorias dentro deste partido. Pídoche unha valoración xeral do que foi esta victoria en Balaidos. A ver, creo que o Celta estivo moi ben a nivel defensivo, pero estivo mal a nivel ofensivo. Anda. Para mí sí, para mí non estivo ben. Explícocho por qué. Creo que é que o tema é que creo que Claudio saca un 11 xa casi para intentar sacarlle un pouco o balón, o sea, ou polo menos sacarlle máis o Elxe e competirlle máis o balón nos pés, etcétera, etcétera. Creo que non saímos demasiado ben axustados, que pasamos demasiado tempo en bloque baixo con xente que é demasiado baixa. Pero o equipo reaccionou, o sea, defendeu ben nesas situacións, pero creo que a declaración de intención sacando a Javi Rodríguez, que sabe ben co balón, a Álvaro Núñez, que non casi ninguén contaba con él, Cuidado. pero sobre todo saque a Yago Aspas, Hugo Álvarez nas medias puntas, indica que quere ese partido ter bastante o balón, porque ademais sale Ilais Moriba e Fer López no medio. Ilais xogou esta vez máis de por diante da defensa, fixo un partidazo. Eu xa dixen aquí varias veces que para mí sería a posición ideal por diante da defensa, non o que fai, porque creo que ten Ajá. ese físico espectacular para roubar balóns e tal, e tamén ten a calidad para mover o balón, incluso en conducción romper liñas, etcétera, etcétera. Me parecería un Yaya Touré espectacular, un decir así, Bueno, por bueno. facer unha comparación parecida, pero é iso. E aparte, pues bueno, quizáis o tema que me podría haber sorprendido máis, pero non, bueno, buscaba tamén o tema das bandas, entonces por eso sale con Rueda, e por o lado esquerdo con Carreira, que bueno, que habitualmente pola esquerda, pues xa é quen está xogando máis veces. Penso que o Elche lle quita o balón ao Celta, non entraba nos plans de Claudio, pero lle sae ben. E o tema é que, estando vecino lesionado, estando certos xogadores, era máis complicado sair a xogar a outra cousa, non? A presionar máis arriba e intentar atacar os espacios, pero precisamente foi o que mellor se fixo. Quizás, ás veces, a presión do Celta foi, para min, o máis destacable do Celta, fixo aí moi ben cando tiña que facer, e as saídas as transicións foron espectaculares. A verdade que aí sí me gustou moito o Celta. E aproveitamos precisamente pues, esos fallos do rival que normalmente pues, nos costa máis. E o Celta, quizás máis con corazón e con actitude, gañou por iso. Porque ante un Elche que creo que estivo primeiro mal pantexado pola parte de como se... Eder Ai, Sarabia. non me sabe de Eder Sarabia, sí. Pois ao final a verdade é que bueno, que me parece que o Celta estivo moi acertado e que o Elche non puido facer realmente o seu xogo, non creou tantas ocasións ao Celta, eu creo. Bueno, eu creo que hai que ver as cousas en perspectiva tamén, non? Sorprendeume un pouco a maneira de plantarse de Claudio. Creo que estamos vendo cada vez máis retoques. Quizás a estas alturas da película o ano pasado víamos un debuxo sobre todo moito máis fixo de Claudio en este, creo que tanto partido do Camp Nou que non comentamos como a este, pois vemos unha variación que sobre todo eu creo que o que persigue é deixar a un Iago Aspas un pelín máis libre. Non sei cuántos partidos nos quedarán de Iago de inicio, pero creo que este si xogar de inicio de Iago Aspas consiste en xogar a primeira parte que xogou Iago Aspas, non podemos prescindir un só día deste tío. Lóxicamente a gasolina non é infinita, seguramente os picos de estado físico na tempada non son sempre os mesmos, pero xogar en Balaídos ante un rival que quizás che permita amasar algo de bola, sobre todo deixar a un Iago Aspas algo máis libre, creo que non só egoístamente pro propio Iago, sino tamén pola maneira que ten de moverse e de axudar os demais nese aspecto de colócome aquí ou detecto que igual agora toca pegarme máis a Yuzglá que está na miña propia posición. Bueno, todos os micropartidos que xera Iago Aspas creo que é un luxo co que o Celta sigue contando. Hai algo de rumor, Mario, de que se non nos clasificamos a Europa, non sei cuántos partidos nos quedan de Iago Aspas. Pero creo que por ir empezando,
temos que falar de Iago. E por fin temos que falar ben de Iago, non de destellos, sino dun futbolista que, bueno, pois fixo moito para que o Celta gañara este partido. Sí, bueno, Iago fixo un bo partido, pero é que é iso, non? O sea, en plan, tamén era un partido quizáis no que teóricamente saindo de inicio iba a ter algo de protagonismo, porque se lle quitábamos algo o balón e se xustábamos ben a presión, pois se podíamos ter o balón, ya con eso, obviamente, co balón nos pés marca as diferencias. Non foi o que pasou, pero é que claro, o tema é que Iago con espacios á espalda non é un xogador determinante, porque non ten o físico xa para iso, pero con espacios sigue sendo, aínda que seña por diante de defensa rival, é totalmente diferencial, non? De feito, bueno, creo que Jude Glass axuda moito, o partido de Jude Glass para min foi espectacular. Que crecemento de Yudula, Sí, sí. Falaremos. No gol que marca Iago é que demostra, para min non só polo remate, que obviamente todos sabemos a maxia que ten Iago, non? Pero penso que aí é onde demostra o dominio dos espacios que ten Iago Aspas. O tema de saber onde se ten que situar para recibir ben o balón. É dicir, para min o xogo sen balón no fútbol é tan importante ou máis que con balón. Obviamente con balón tes que ser hábil, pero xa non é o de antaño, o sea, ahora tes que ser hábil, controlar espacios, a xente está máis preparada e todo iso. Entonces un tío como Iago que controle, que teña tanta calidade encima de controle tamén os espacios, é moi diferencial, porque digo, o mismo che podía meter o balón ali de onde o puxo, que che podía dar un último pase e deixarte solo diante do porteiro, que iso. E aparte, pois que independientemente diso, os movimentos que fai fixo que sobre todo, pois Vigas e Pedrosa en moitas ocasións dudasen e tuvesen moitos problemas cos movimentos de Iago, porque claro, Iago cando ven un pouco para atrás, cando se sitúa aí nesa media punta casi de tal, eles ás veces en plan, cando eran as transicións así rápidas, confundían saber quen tiña que saltar, quen non e iso. É que é espectacular iso. A min a verdade é que me gustou moito Iago. E nada, o sea, o Gallá poidamos disfrutar moito tempo máis de Iago, pero bueno, coincido no que dixo Giraldez na rolda de prensa de que Iago é un xogador que ten que hai que dosificalo, hai que cuidalo, porque non sabemos o que nos queda, e hai partidos que vanlle vir mellor, ao mellor que salga os 45 da segunda parte, os 30 que poida xogar, que non os 60, 60 e pico que xogou outro día. Eso dependendo do rival, obviamente, de se vas ter o balón nos pés, se non. Pero a Iago partidos físicos non lle veñen ben. No, está claro. E outro tipo de partidos, pois claro, si se pode contar mellor con el, pero bueno, para eso está Claudio, que é bastante máis, sabe bastante mellores, e tamén está Iago para saber en que como está, como vai esa espaldiña, como esas cousas que é o que, bueno, o que lle pode costar, non, para sair de inicio. Bueno, o caso é que eu creo que podemos dicir que da man de Iago o Celta recupera unha sexta plaza que se di pouco. Eu creo que a maior vantaxe evidentemente que ten este equipo de cara ao treito final, que está aí, además dá unha sensación de que os rivais van seguir facendo favores. Vi agora, Mario, que non sei se o Valencia está 12º e está a 3 puntos do descenso. O sea, do 12º ao 18º, algo así, hai 3-4 puntos. Sí, Eso quere decir... Mira, Alavés está con 36, teño aquí, e Valencia está con 39. É unha animalada. Que unha animalada. Están implicados aí. Menos Valencia, mal que Español, temos 10 Elche. puntos máis. Que naide contaba con este baile co Español. Bueno. Parece que naide contaba. O Español. E o Español, eu que digo, en plan, para xogar o que estaba xogando, a min o Español parecíame que estaba xogando demasiado rácano, demasiado efectivo, demasiado tal. E unha vez que caes nesta racha e non te... Porque, quer dicir, para min o problema de Manolo a veces é que non ten plan B. Que non ten ningún plan B. Entonces, para min é moi diferente a outros equipos, como pode ser, eu que sei, un Getafe, non? Que quer dicir, Bordalás, por moito que falemos a veces de Bordalás do tema que é defensivo, Bordalás hai moitas veces que xoga coa liña moi adiantada presionando moito en campo rival. Cousa co Español costalle mil.
O Español é un equipo moito máis, non sei, especulativo, digamos así. En fin, que menos mal que... Menos mal que temos algo de aire por aí abaixo, porque en outra moitas situacións é que hai que valorar o tema de ir a Europa, por suposto, pero poñamos en valor tamén que non temos a cabeza aí metida en fangada e que non estamos facendo contas con 10 equipos para ver se salvamos a categoría ou non. Bueno, Creo a mí o que me fai gracia de todo isto é que hai nada, os xogadores estaban de vacacións, como decía Claudio, dábamos vergüenza, éramos os peores e todo isto. Ahora ganas un partido e xa estamos mirando que se vai a Europa, que non sei que entonces digo, a ver, nin tanto nin tampouco. Nin tampouco está conseguido a Europa, que eu creo que vamos a ir. Eu xo dixen Sí, sí. despois faremos contas, Sí, no, sí, pero eu creo que sí, que vamos a ir. Obviamente non sei se Conference ou Europa, pero vamos a ir seguro. É que depende de tantas cousas. O sea, hai que estar pendente esta semana da Champions. Pero quero dicir, o Celta está competindo ben, home. Quero dicir, se somos capaces de sacar un partido así como contra o Elche, que con rapaces e iso é que estamos madurando bastante. Sí, é e hai certo, que ter Mario. en conta, É certo, pero pensa en Alavés e en Oviedo, Bueno, pero hai que seguir coa cabeciña de todo isto non é solo pan para hoxe, tamén é para mañán. Pois senón, o día de mañá podías pasar fame, pero, por exemplo, por rendemento e por números, a Aidú, se o analizas, seguramente fose o central titular onte. Pero Claudio aposta por Joel Lago, sigue lle dando confianza, a pesar de que fixo algún penalti, que a mí me parece que Joel Lago en líneas xerais está facendo bons partidos, o que pasa é que, claro, hai fotos erros groseros. Claro, hai erros groseros que o condenan moito, pero, joder, é o que digo, hai que pensar que é un rapaz de 22 anos, joder. Entonces, é o que digo, todo o que se vaya formando Joel Lago nestos partidos, todo o que se vaya Javi Rodríguez, é que estamos falando dun montón de xogadores moi novos, joder, incluso de Javi Rueda, que é a primeira temporada en primeira división, Hugo Álvarez aínda moi novo tamén, e xa está agora mesmo pillando esa, como se dice, regularidade. Creo que isto é moi bo, e que incluso sin que chegásemos a clasificar a Europa, que creo que non vai ser iso, pero sería unha boa tempada e sería unha tempada de moita madurez para os rapaces. Desde logo. Aparte, moitos partidos de moita exixencia, moitos rivais distintos, creo que moitas tamén maneiras de xogar o fútbol do Celta. Bueno, creo que eso está fora de toda dúbida. Hugo Álvarez, por certo, cuarto gol. Claro, non sei cuánto gol. Non sei cuánto gol meteu. Debe ser o cuarto máximo goleador de equipo por aí, non? Que é certo que media tempada lesionado, fora de forma, non a pega. 4 goles. Xa, pero Cifras. É que, a ver, dos xogadores de arriba, o sea, dos xogadores que poden estar, o sea, É unha tempada frouxa de Hugo Álvarez. Pero digamos, son 4 goles xa. Claro, en ataque, o sea, é un rapaz que ten último pase, que ten bon regate, faltalle esa toma de decisións de confianza, de disparar a portería máis, de levantar o balón do chan tamén. Eses últimos metriños, non? Pero quer dicir, eso vai no ir pillando co tempo, pero é que Hugo Álvarez vai sobrado de calidade. O único que lle faltaba era esa regularidade, pero é que estamos falando dun rapaz moi novo. Seguimos falando de un rapaz de 22 anos, joder. Entonces, pouco a pouco, pero é que cada vez isto está dando máis frutos, home. Entonces, paciencia. Un pepino. Mario, levamos bastante tempo sin aparecer por aquí en riguroso directo. Creo que como ben abriches o melón, debemos abrir o melón Joel Lago. Quero que me digas as túas impresións. Creo que podemos coincidir. E en xeral, como estás vendo un futbolista que quizáis está a marcha, non sei se marchas forzadas por nivel, pero desde logo por falta de competencia. Temos un central do centro titular que sai moitas veces na foto, polo que Claudio sigue apostando. Bueno, vamos facer un debuxo un pouco xeral. Que esperas tú del? Como estás vendo? Si crees que de o Celta debía haberse quedado con el no mercado de inverno ou habelo cedido quizás a outra categoría en búsqueda de outro tipo de crecemento e demais. Sobre todo, bueno, pois
eu creo que tamén podemos falar de que o lado ten a Javi Rodríguez, diante ten a Hugo Álvarez. Bueno, moitas veces igual metemos a canteira como tal en saco, e non debía ser un saco, sino unha reflexión individual de cada futbolista, non mirar solo, vale, pois si este ten 23 anos, este que ten 22 cando teña 23 xa vai ter o mismo nivel que este rapaz. En xeral un pouco dibuxar o mapa de Joel Lago nesta actualidade e como estamos tomando, porque creo que foi obxecto de críticas e de reforzos por parte da afición no último mes. Podemos acotalo, creo que con máis ou menos razón, pero é un melón que eu me gustaría especialmente tratar. A ver, eu son o primeiro que ás veces cando... pero sempre é o típico, non? De cando estás vendo un partido e pasa algo destos de... Hai que de colgalo, hai que penalti, colgalo. Sí. e cagaste en todo lo incagable, non? Pero se pensas fríamente... A ver, o tema de Joel Lago é que ese ímpetu que ten, ese carácter, ese carisma que ten, é a súa virtud e o seu defecto, non? Acordo un partido contra o Barça, o partido que lle berra ali a Lewandowski, que se lo come vivo, que fai un partidazo, por exemplo, que me parece que ás veces tamén quizáis é iso, non? Ten 22 anos, ten que ir aprendendo. Ese ímpetu levouno a partidos moi bons donde, claro, nunha primeira división non te tes que abucharar por ninguén, non? E lle dá un plus para que ese rapaz poida pues, destacar ou facer un gran partido iso. Pero claro, tamén hai que pensar que iban a ocorrer moitas veces este tipo de situacións, non? Quizáis para min igual tamén lle está pasando un pouco a Manu Fernández, non? Que a min pareceme bo xogador igualmente Manu Fernández, senón, sinceramente, eu digo, se estos rapaces non fixeran o fútbol que están facendo, non competisen como compiten, o Celta non estaba nesta posición, estamos sextos. Obviamente que se ti tes outro xogador a maiores competires mellor, xa. Pero tamén hai que pensar que son xogadores da casa, se están formando. Manu Fernández é primeira temporada, Joel Lago esta é a primeira temporada oficial porque Prácticamente. na anterior xogou uns partidos. E para min é que non ten que haber discusión, quero dicir, isto é un peaje que hai que pagar. Isto é un peaje que hai que pagar. Porque é que si subes un canteirán e ao momento ese canteirán dá o 100% do que pode dar de proxección, todo o mundo non ficharía. Buscaría formar chavales nas súas canteiras e sacar chavales para arriba, é que é lóxico. Entonces digo, pois estas cousas para min son peajes que tes que pagar se queres que che saian rapaces arriba. E desde logo que teño claro é que condicións ten Joel Lago, que ten ímpetus as cousas ás veces demais, pero que bueno, que iso é cuestión tamén de ir pouco a pouco, de madurez, de todo iso, o sea, entón para min Joel Lago non está a facer unha mal temporada, sí que hai partidos nos que esos erros tan grandes fan que nosotros poñamos demasiado lupa sobre el, pero hai que ser realistas de que é un rapaz demasiado novo, o igual que é, por exemplo, por poñer Hugo Álvarez, pero o que pasa é que cando perdes algún balón ali arriba ou regateas ou tal, non se ve tanto como un central cando falla que pode acabar en gol. Aí está. Eu, ademais de todo isto, Mario, creo tamén que... Bueno, non sei como decilo. O seu ímpetu do que falas, esa garra que ten, é tamén, pois, como meter un gol e facer un baile. Si gañas moi ben, si perdes, o primeiro que che dicen é agora non bailas. Si gañas eres un canchero, pero si non gañas, oye, céntrate, deixa de facer o parvo, isto é primeira división, non sexas neno pequeno, e tal e cual. Bueno, creo que é un xogador en crecemento, evidentemente, como tantos outros. Esperaba quizáis algo máis de proxección ao principio de tempada polos minutos que iba acumulando na pasada campaña. Si é certo que víamos, bueno, agora está a cousa un pouco cambiada, pero víamos moito máis, inda que fora outra posición de Manu Fernández que de Joel Lago, era algo que a estas alturas da tempada pasada non esperaría.
Pero sí que é certo que eu creo que lle fai un flaco favor ver o que falábamos antes. Ver diante a Miguel Román, ver a un lado a Javi Rodríguez, ver os goles de Pablo Durán, ver a Hugo Álvarez, ver o mellor Hugo Sotelo. Creo que moitas veces vamos facendo check, vemos que sube un rapaz da canteira, que se sube con Claudio e xoga 3-4 partidos, xa vai ter nivel de primeira división, e moitas veces hai que pararse a pensar en que son historias individuais, son posicións moi diferentes, son estados de ánimo polos que podes pasar a esas edades e que, oye, primeira ref está moi ben, moitos outros nin siquiera primeira ref, pero claro, non é o mismo xogar contra o Barcelona no Camp Nou que estar acostumado a xogar cos teus amigos Bueno, en Barreiro ou sí, sí. É que non é normal o salir aí e rendir case ao momento. Quer decir que estamos moi mal acostumbrados, eh? Exactamente, exactamente. Por eso digo que salga Miguel Román, xogue 10 partidos e valga 20 millóns de euros, moitas veces, se sai un xogador destas características e non os vale, pois parece que nos botamos as mãos á cabeza. Non sei como non se bota as mãos á cabeza a muller de Alex cando lle ves a peluca que leva encima. Dios mío, como evolucionou O o sea, faltando xa de inicio, o sea, nin boas noites nin nada, directamente faltada e andando. non sei, pero mira Ala. como evolucionou o pelo de Radu que agora é o pelo del Sharawi prácticamente. Boas noites, Alex, como andan? Logo, en persoa portase mellor. Persoa polo que se xa non din. Pois en persoa, por si. Bueno, a xente non o saberá, Alex, pero a última vez que nos vimos saliume cara un pequeno regalo que fixemos ao acabar o partido. Eh, Quen che manda? A ver, que, quen a, che po- manda? que a policía local de Vigo no medio. Bueno, algún día falaremos de eso. Boas noites, como estás? Ben, chegando un pouco canso de adestrar, pero ben. Aquí con gañas de falar do Celta un pouco. Que a audiencia non sei, pero vai pensar que só estamos nas boas, porque aquí só venimos cando o Celta gaña Pero, e nestos 5 partidos aquí nin asomábamos. pero non... Pero de Ollo, deixar claro non que só culpa nós, miña, non só nós, sino tamén a miña jefa que me pon os horarios para poder facer os directos. Mira, bueno, ahora que o que Celta non dá... casualidade que xusto deixate cando gañamos. Qué casualidade, verdad? En fin. Oye, Alex, que estábamos aquí falando de todo un pouco. Facemos un directo en clave Celta-Elche, creo que lóxicamente do máis reciente que hai que falar, pero tamén de como se lle pon a película ao Celta para clasificarse a Europa o ano que ven. Agora que acaba de entrar, estamos falando de Joel Lago. Vouche pedir, así en seco, unha valoración xeral de Joel Lago a luns 4 de maio de 2026. Pois irregular. Como por outra parte é normal coa súa idade, pero irregular. Eu entrei, estabades falando do seu ímpetu que coa idade, coa experiencia, cos partidos, ten que ir moderando e saber cando podes ir con ese ímpetu e cando ese ímpetu hai que guardarlo un pouquiño. Por exemplo, un exemplo claro é non é o mesmo o ímpetu co que tes que ir dentro da área que fora da área. O ímpetu que tes que ir con determinados momentos do partido, resultado a favor, resultado en contra, se o dianteiro está de costas, se o dianteiro encarache e tes unha axuda detrás ou non, pero iso danos partidos, o sea, non podemos pretender que Canteirán que suba, Canteirán que rinda como alguén do primeiro equipo con 100 partidos en primeira división. Que de feito, eu o dixen no ano pasado, é verdade. Yo en Lago ano pasado non sei se xoga 5 ou 6 partidos co Celta, e parecía que levaba 100 partidos en primeira división, máis ou menos como Javi Rodríguez. Javi Rodríguez foi subir e besar o santo, pero es que non todos poden facer iso. Hai unos períodos de adaptación, é moi diferente a primeira división e a primeira ref, sobre todo en ritmo,
o din todos os xogadores, o sea, Hombre, porque hai moitos xogadores moi físicos en primeira red, moitos xogadores con moita técnica, pero o ritmo de xogo é completamente diferente. Entón, hai que ter paciencia. Para min este ano, e o digo así, e sabedes que non son de criticar por criticar, pero eu creo que este ano con Joel Lago fixéronse moitas cousas mal. ajá. Para min vai sobrado para a primeira ref. Eu creo que o ideal para el houvese sido ir cedido a un segunda e que acumule moitos minutos a estas idades. Cando tes moitos partidos sen xogar, unha cousa é que pois entres en un de cada 4, un de cada 5, estes en dinámica dun equipo de primeira división, que todo eso é positivo. Pero cando xogas tan pouco e logo por necesidade do plantel xogas tan moito, eu creo que Exacto. habería que cedelo. No momento, porque constame que en Xaneiro intentaron ceder tanto a Joel Lago como a Manu. No momento que os xogadores non queren, porque non esquezamos que nunha operación ten que querer tres partes, o xogador, o club de orixe e o club de destino, e moitas veces cada un quere unhas cosas e non se poden facer. Eu entendo que houbo con varios hubo este problema que no equipo da túa vida en UEFA xogando contra o PAOK tendo un cadro de que si eliminas ao Lyon eres cabeza de serie e tal, é moi difícil renunciar a iso, é moi difícil. A min extrañoume moito que Fran Beltrán, despois de en verán non querer sair, quisera sair en inverno, quisera sair en inverno podendo facer algo grande co Celta. Para un canteirán non quero imaginar, pero no momento no que non sae, eu non entendo o Celta Fortuna que fai aguas por todos os lados na defensa, co temporadón que están facendo, na defensa hai moitos lunares por cubrir. Tes a un rapaz que pode alternar primeiro equipo con segundo equipo, aínda que este en dinámica do primeiro equipo e de luns a venres adestre co primeiro equipo. Pero para un rapaz ten que ir collendo minutos. Entón, eu critiquei moito, non aquí no podcast, pero por privado, falando con outros celtistas en grupos e tal, critiquei moito que Joel Lago non estivese xogando co Celta Fortuna. É unha cousa que extrañame moito, porque xúntase que Joel Lago non ten minutos, estou falando de abril, marzo, febreiro, xaneiro, etcétera. Non ten minutos. No Fortuna hai bastantes baixas por lesión, salvo a Gas Anso, que ademais está en idade juvenil, o rendimento dos demais é moi irregular. E tes a Joel Lago coméndose os mocos no primeiro equipo, pois eu non entendo que aínda, repito, aínda que este en dinámica de primeiro equipo, porque a primeira red eu son o primeiro que din que igual queda aí un pouco pequena, pero que non estivese xogando minutos cando sabes que non vas a xogar no primeiro equipo, que non estés no filial, porque collendo minutos e competindo tamén formaste máis. Bueno, creo que un tema delicado de Joel Lago, xa digo, eu dame pena a situación porque precisamente creo que porque non porque sexa o momento de Joel Lago, sino porque non está Starfelt, Josef Aidú fai de ti un pandeiro, o sea, o de Aidú, por desgracia, pois aguantou bastante ben, eu creo que engañou bastante ben a súa situación, pero chega un punto que é insostible, e ten que ser Joel Lago 90 minutos, sí ou sí, porque non hai nadie máis. Entón, pois bueno, é o que hai. Ademais, en algún momento, oye, si tes un Javi Rodríguez e sobre todo un Marcos Alonso ao lado de outra maneira, creo que tamén axuda, pero é posiblemente a posición na que máis cante un dos seus erros, a do propio Joel. E sí que é certo que, home, non sei se froito do ímpetu ou froito de exactamente que, pero as fotos nas que sai Joel Lago son moi dificilmente defendibles, valga a redundancia. A Tamén partir te de... digo que o discurso de Marcos Alonso non sirve para todos,
que de momento o mellor partido de Joel Lago no que vai de temporada foi sen Marcos Alonso al lado. Bueno. Pero vale, moi ben. Pois mira, vouche dicir eu, Alex, unha reflexión tamén, que mentres estabas aquí falando, moi intelixentemente a nosa audiencia, 41 persoas agora mesmo en riguroso directo, pese a estar aquí un mes e pico de vacacións, e sin avisar abrimos ás 11 menos cuarto da noite un lunes. Di Fei Marjo, eso sóname o que decía un tal Benítez. o sea que, señor Alex, moito ir a ver o Fortuna, pero pouco a pouco se che empeza a caer a careta. A xente xa te empeza a calar. Non hai Comparar a Alex con Benítez, único no que poidan comer. No resto non creo, A ver, por sorte ou por desgraza, o que opine a xente, pois doulle a importancia que ten, pero moitísima, esta que canle píllame moitísima. totalmente por sorpresa porque o 95% da xente que me coñece, de feito, critícame que si os canteiráns páganme a casa, etcétera, porque sempre estou defendendo os canteiráns e canto máis canteiráns mellor. Pero bueno, pero está ben que as dúas partes... Hai que ter díscolos tamén, Alex. Hai que ter díscolos, senón isto non pode ser sempre a mesma... Iso soame, a ver, como na que se avecina. Que Antonio Recio pois é unha cousa para todos, pero hai pa unha na comunidade que é comunista, sabes? Pois vale, pois non sei, recordoume a eso, vamos. Bueno, pois reflexión saldada. Estou lendo por aquí o señor Rick Pepinillo que puña. El problema son los penaltis tan evitables, pero Aidú y Unai tampouco es que fueran garantías. Está claro. No, home, Aidú e Unai eu creo que hasta deron bastante de rendemento de igual do que podía dar ahora mesmo ou do que deu Joel Lago hasta agora. Cometeu algún penalti, é verdad, pero no resto eu creo que tampouco fixou tan malos partidos. Ou a mí pareceme que defensivamente é un xogador que ten unhas características e un rendemento bo. Que pasa? Pois é iso, que claro, se non eres regular no partido e desconectas un momento, chegas tarde a tal e fas un penalti, pois obviamente as lupas van a estar sempre encima túa. Tamén che digo, Alex, que enmendar unha pifia, pero hai que pôr en valor tamén que ese ímpetu de Joel Lago teno tamén para clavar un penalti no segundo 28 no Camp Nou, despois de liar o partido anterior, e pese a todo, creo que firmar un, non sei se gran, pero desde logo un bo partido a partir de esa acción, e que non se vai a cabeza a outro lado. Creo que tamén é resaltar. Bueno, que estaba aquí lendo a nosa ben querida audiencia. O mítico DD, que non temos paciencia, pensamos que todos os canteiráns van ser Gabri Veiga. En absoluto, que di, si hubiera salido cedido Joel, habría sido una cagada enorme. Ahora que se quede, que es un pedazo central, por mucha mierda que quieran tirarle algunos. A mí me tendrán enfrente los que ataquen a los canteranos, así de claro. Hay gente que critica errores como si ellos no los cometían en su vida cuando tenían estas edades. Me hierve la sangre. Dame 11 Joeles. Hombre, tanto como 11 Joeles, non sei. Pero bueno, creo en absoluto que por señalar os erros ou por lo menos intentar analizar o crecemento de Joel Lago respecto a outros compañeiros, non é que... Igual non queremos 11 Joeles, pero un non nos sobra. Que le falta a Joel? Di Jaime Soto. Lo tiene Starfel, 1,90 m, pero tamén le faltaba Aidú y su entrega y su físico lo suplía perfectamente. ¿Cuánto mide Joel Lago? 1,85. Bueno. Mario. Que? O FIFA mente moito, Non, estou mirando o Transfermarkt para mirar. 1,80 puña Damián. 1,87. Starfel 1,87. Conversa de fai 2 meses. Eu estive moitas veces con Joel Lago, moitas veces, e non é máis alto que eu. Eu non llego a 1,85 ni del 11. Non sei. Pero quero dicir, a mí pero quero dicir, a min por apariencia Starfel tampouco me parecía 1,90 m, o sea, no, que nin aparente. No, a verdade Starfel no. Sácame un cacho a min, pero Joel Lago é da miña altura. Starfel marca, en Transfermarkt marca 1,87 Starfel. Pois eu creo que sí. Iso sí que está correcto. O de Joel non.
Non sei. E a web do Celta non pon estas Eu historias. sí, porque estive moitas veces con Bueno, él. pero ás A ver, veces o Veña, irmán é de máis, Damián que salga Starfelt Oiche, do armario de as Alex. zapatillas que leves ti ou algunha cousa ou se está subido en algún lado, eso tamén pode engañar. Claro, vou contar con a Balaídos. Non, eu que sei, pero joder, non creo que varíen tanto. Poden transformar Hugo Sotelo e Damián. Xa, Do pero eso xa 1,80. habíamos falado iso. Espera, o que vou buscar Non pon, tío, non pon o... vou buscar en outros lados, a ver yo el lago, a ver que o que pon, non? A ver. Sofascore dalle... 1,85. Sí, na Wikipedia igual. Bueno, a ver, serán todos collidos do mismo lado, pero... Non sei. Non sei. Yo el Ah, lago... vai haber que baixar con metro a Balaídos, non hai máis. Eu vou baixar, Sí, vou baixar un día, Calzado que levo eu. vou baixar un día con 1 metro e vou medir sobre todo a Hugo Sotelo e a Damián, E que a era Damián. o cos que habíamos falado ese tema tamén da altura. Hombre. E a Joel Lago e o Starfelt. Vounos parar ali, sacar o metro. No, pero recorda, Mario, Van flipar. que aquí falamos que Mira o que di Dinky Cádiz, que parece que sabe do tema. Dinky Cádiz, el dato de Transfermarkt es erróneo. Joel no llega al 1,80, son datos erróneos. Non o sei, home, un 80 poderá. Non sei, a ver, que non chego un 80... Se me parece moito. Pero que A mí recorda, xa, Mario, eso se me parece moito para baixo. recorda, Mario, Non que será- si non me equivoco, os datos estos daban a Damián 1,80 m e a Fran Beltrán 1,65 m. Isto pode ser que lle saque Damián 15 centímetros a Fran Beltrán. Bueno, aí habería que coller o metro e coller o coche tamén, pero 1,80 Damián Rodríguez, Bueno, efectivamente. Ahora que Damián está cedido no Racing, había que intentar facerlle unha entrevista e falar con él. E preguntamos. E preguntarlle cuánto mide. Claro, joder. 1,70, perdón, 1,70 pon aquí que mide Fran Beltrán. Bueno, oye, hostia. A ver, un momento, porque estamos aquí falando de tonterías. E de repente aparece... Tino Neira. Joel o Continuemos. Benjamin matan 2 centímetros. Ay. Javi Rodríguez mide 1,79 y Joel es algo más bajo. Damián parece más enano de 1,80, la verdad. Exactamente. Tampouco teño a impresión de que Javi Rodríguez seña máis alto que Joel. Eu creo que sí. Que Joel... Que Joel é máis baixo que Javi Rodríguez. ¿E Hugo Álvarez? ¿Cuánto mide? ¿Qué es así? ¡Hostia! Ahora sí, en riguroso directo, desde, si non me equivoco, o porche da sogra, ou moito cambiou a casa de Antón na mudanza. Evidentemente, claro, se te mudas, pues claro que cambia. ¿Dónde estás, Antón? Boas noites ou boas tardes. Boas tardes aquí, noites para vos. Estou no porche traseiro da miña casa. Esta non é a casa da sogra, senón que Sí, señor. o porche traseiro da miña casa fai un día magnífico, así que dixen, vou pasarme polo programa dende fora, non dende dentro da casa, porque ademais a miña muller está a traballar na súa oficina aí dentro da casa, así que para non molestala, aquí afora estou. Teño unha oriña, porque a miña filla está na escola, están a facer as probas para o equipo das cheerleaders. Como se di Ojo. cheerleaders en Animadoras, non? Era algo así. Animadoras, eso aí, animadoras. Entón, pois, teñen as probas hoxe e mañá, entón, pois, dentro dunha oriña teño, tamén está a cadela por aquí, dentro dunha oriña máis ou menos teño que ir buscala, e entón, bueno, pois, teño un tempo para pasar polo programa, ademais, nun día feliz pola vitoria do Celta, despois dun mal mes en resultados e en xogo, pero con moi boa moi boas novas despois do partido de onte. Unha aperta, por certo, para Mario, para Alex, por suposto para ti, Pablo, que levaba xa tempo sen verbo. Sí, señor. Oye, Antón, que entonces queda unha hora para que a túa filla teña un dos grandes momentos da súa vida, que é saber se vai estar dentro do grupo das cheerleaders populares que despois acaban con Zac Efron, non? O sea, nas películas sempre é o rollo das animadoras. No, claro, que parece que non, pero o día a día de Antón é unha película de Hollywood e o Celta, que é a parte negativa, digamos. Bueno, non sempre. Ás veces o Celta é mellor do que a película de Hollywood que me toca vivir ás veces, pero
Pero no, Pero bueno, é así, tamén unha ¿no? O escola sea, é animadoras é tamén un unha equipo de escola na algo. que levan pouco tempo con equipos de deportes, entón, pois, bueno, non teñen unha tradición enorme como noutras escolas. Entón, dixo que quería probar este ano, para o ano vindeiro, claro, bueno, pois, eu dixenlle, pois, perfecto, non hai problema, a ver que sae. A min iso das cheerleaders non me gusta moito, realmente, penso que é algo que se podería evitar, non? Porque no fútbol non as hai, simplemente están no fútbol americano e no baloncesto. Eu vexo con non moi bons ollos, pero a ela gusta Bueno, e as súas amigas están tamén querendo entrar, entón, bueno, pois a apoiala niso se é o que quere facer. exactamente, exactamente. Bueno, Antón, que... Oye, ¿qué Bueno, estará a ver, facendo Alex ahora mismo? estou repasando aquí imaxes, é que estou co tema de Joel agora un pouco tal. Transfermar dalle, por exemplo, a Jones el Abdelawi 1,84. Jones sí que parece así alto, tal, 1,80 e algo. E aquí hai unha foto. Ah, párate. Nada, que aquí hai trampa. Aquí hai trampa. Pero eu creo que a forma máis sinxela de mirar todo isto é as fotos de Alex, porque Alex mide o mesmo e ten fotos con todo o mundo. Quero dizer, incluso poderíamos pôr o fillo de Nah, Alex pero unha vez escoita, encima del e facer cuántos fillos de Alex mide Carlos Domingo. Joel, quer dicir, pon 1,84 e Joel sale máis alto que ele, que é estado en puntillas. Polo tanto, sí que ten que ser máis baixo que Jones el Abdelawi. Sí. Pode ser, Bueno, eu seguro que son máis baixo que Jones e Laus del Agua, iso está claro. Canto E mides tú, tamén que Joel Antón? e que todo o mundo prácticamente. Cuánto mides tú, Antón? Pois un 70. Ostra, non o diría, Sí. Un 70, bueno, na miña no meu carné de conducir estadounidense di 5 pés e 8 pulgadas, que é máis ou menos como 170 centímetros. Así que, bueno, moi alto non son, e cando eu xogaba ao fútbol e quería ser porteiro, era bo porteiro, pero o problema para min sempre foi a altura. Entón deixei de ser porteiro, metinme a defensa e finalmente árbitro, que é o que facemos aqueles que xa estamos fora do fútbol Bueno, en activo. ou xornalista deportivo tamén, ou youtuber ou tal, xa. Sí. No, eu xornalista deportivo non, non son. Youtuber, non sei. Se estar en YouTube é ser youtuber, pois entón supoño que sí. Estou aquí ca teima, Mario. Estou vendo que Joel Lago mide o mesmo que Marco Garcés. Alguén sabe cuánto mide Marco Garcés? Porque na renovación salen a par prácticamente. Non sei como dar con que altura de Xa miraremos. Xa levaremos un metro balaídos e acabaremos Xa con miraremos. esta historia. Que carallo está facendo Alex para ter esa cara e estar mirando para nada, tío? Está buscando tamén o tema das Está alturas, buscando seguro. fotos. Es que teño tantas fotos aquí que madre mía. Pois nada, hai É que... que eu non o vexo, porque a min apareceme todo vermello aí. Entón, é o único que non aparece. Hai que ver aí. Oye, comento por aquí, Dede, a cámara de Alex fai cousas raras na imaxe, como as celebracións de Aidú. Bueno, en fin. Mariseja Detective. Solo hai que ver el éxito de Chiño como cheerleader. Madre mía. Hostia, o penalti aquel. Home, mellor que Celestino, sí, supoño. Bueno. Oye, ten moito éxito entre a xuventude, Tino. Outro día que fun á tenda do Celta, ali estaba rodeado de xente. Tiña que ir Tino e un seguridade con Tiño. Ou Chiño, perdón. Tino non. Chiño. Tino Neira anda É por outra aí. cousa americana que a min non me entra moi ben polos As miolos realmente. As cheerleaders é unha das cousas, e a outra as mascotas. Temos mascota tamén na universidade, para os equipos da universidade. E cual é? A min non me chista moito realmente. É algún animal ou algo así, Antón? Sí, é unha especie de águia, pero unha cousa rara, algo que se chama Skyhawk, que é como un tipo de águia, que despois poñenlle así unhas gafas como de piloto da Segunda Guerra Mundial, e non queda moi ben estéticamente realmente, pero bueno. En fin, cousas veredes, amigos. Antón, que antes de nada, por pecharse a este debate, quero saber a túa opinión, sin entrar moito en detalle,
do tema Joel Lago, de como ves o seu crecemento, como foron as últimas xornadas, que espera do Joel Lago de futuro, e en xeral, pois bueno, responder un pouco a tantas veces que se lle señalou por erros groseros, pero tamén as poucas veces que se lle destacou polo resto do partido. Non sei en que punto estás tú con Joel Lago. Tres cousas rápidas. Primeiro, fixo un bo partido fronte ao Elxe. Valche. Igual que a meirande parte da defensa. Eu sempre digo que un dos problemas do Celta esta tempada ten sido a defensa pola falta de algúns xogadores importantes. E bueno, neste partido hai que dicir que a min, tendo o meu punto de vista, Joel fixo un bo partido. Penso que é un xogador moi novo que ten que evoluir inda moitísimo. Penso que ter defensas de calidade o seu carón pode ser moi importante nese sentido. E a terceira cousa que quero dicir de Joel Lago é que para min o meirande problema de Joel Lago está aquí, está dentro da cabeza, ten que tranquilizarse un pouco e se consegue domear eses impulsos que ten, eses cartóns amarelos que leva con moita facilidade, penso que pode mellorar. É un xogador moi novo que penso que ten que seguir traballando, hai que seguir a apoialo como a todos os canteiráns. Non me disgusta necesariamente dende un punto de vista técnico, pero penso que aquí arriba no psicolóxico ten ainda moito que traballar. Esa sería máis ou menos a miña radiografía rápida de Joel Lago. Sí, señor. Estou bastante de acordo con Antón, como habitualmente. Danos aquí, por certo, antes de seguir co que foi o partido, unha exclusiva ao señor Dinky Cádiz, que pon: dice las malas lenguas que le han hecho una oferta de renovación a Cervi para hacer de chiño en los partidos. Bueno, Está ben. pues Que poña música aí tamén no exactamente. Oye, vestiario e que fague de chiño. había quen pedía a renovación de Aidú Mario, pero tamén había quen despois da celebración aquela pedía a renovación de Cervi. Que hai xente... Somos xente pasional, macho. Somos xente pasional. Aparece un tipo con un micrófono e unha borrachera e é o noso mártir xa para todo o ano. O sea, o tema é que, o sea, hai xente que pide para Cervi algunha renovación ou para xente así de tal, o sea, en plan para xogadores aí de tal, e logo hai canterés que se nos escapan ou que non se lle ofrece renovación cando se hai que ofrecer en fin, que podrían En fin. aportar moito máis. En fin. En fin. Vouche preguntar, Alex, ahora que estás de brazos cruzados xa completamente impasible. Está forte, Alex, Cuidado. E cando non estivo? Cuidado. Eu non me meto con ele. No. Por que non? Hai que volver a facer máis exercicio. Decía, quero falar de dous nomes que polo visto no último partido, algún, incluso varios partidos atrás, creo que chegan ao momento final da tempada, pois en boa dinámica, xa digo, un máis que outro respecto aos últimos partidos, pero se falamos estrictamente do que foi o Celta Elche, gustaríame, señor Alex, falar de dous nomes como son Ilais Moriba e Ferran Jutgla. Creo que son dous xogadores reforzados por este último partido. Destacaba especialmente o tema de Ferran Jutgla. Non sei aquel retiro psicológico, cuánto tuvo de retiro psicológico, cuánto tuvo de outras cousas, non sei cuánto afectou ou deixou de afectar, pero creo que estamos vendo un xogador de 5 millóns de euros, que é o que pagou o Celta por él. Creo que non o víramos ata febreiro, moi probablemente, pero claro, ter un xogador destas características nestas alturas do ano, pois eu... Pero pagaronse 5. Non foron 4,5. Eu creo que non. Sí. Só non, 4,5 ou 5. No, Sí. Creo que foi un pouco máis, Non. De 5 non pasa. Eu creo que estuvo por aí. 4. Estou buscando aquí un segundo. Non busques, Mario, se tes a enciclopedia do Celta aquí. 8 millóns. 8 millóns? Bueno. Quen dice eso? Ese é o que tiña eu en mente, 8 millóns, non 5, sí. Non, olvídate, Mario. Bueno, vale.
Valen os teus datos, non vale o que pon por De aí todos adiante. os xeitos, as cifras reais nunca as saberemos. Xa sabedes que niso dos traspasos hai moi pouca transparencia. Celta de Vigo. El Celta ficha a Jutglà por algo máis de 5 millóns de euros. O fichase máis caro deste verán foi Ilais por 6. Bueno, el desmarque pon sobre 7. A ver, tú si pos 5, despois hai certos objetivos, subirá a tal. Non sei. Pero eu tiña entendido 8. Mundo Deportivo. Jutglà llegó al Celta procedente del Brujas este pasado verano por unos 5 millones de euros. En fin, El mundo deportivo, que supone Pero que ¿qué estará estudiado eso. ¿qué vamos a pagar por...? O sea, ¿qué vamos aquí a pelear por 4 perras? Joder, ¿qué me ha dado mío? No Faro de Vigo pone 5. 5. En donde? No Faro de Vigo. Pois hai que creer o Faro de Vigo e non a OK Diario 2 de suño ou el do Mundo Deportivo. de Transfermarkt, que é o que máis me creo eu. Estamos aquí debatiendo, non sei para que diría nada. A ver, Transfermarkt, Transfermarkt. 5 millóns pone en Transfermarkt tamén. Bueno, E agora un valor de 7. Esto é fact-checking en directo. Aí, sí, totalmente. exactamente. Stop bulos. Mario é o señor dos bulos. Alex é... Jutglà, 7 millóns de valor actual e con unha melena increíble, na foto. Oh. Pode cerrar en Transfermarkt. Que favorecido. Niso tamén me gaña. Alex, Ilais Moriba e Ferran Jutglà. Falemos destes dous porque creo que estamos falando de... 5 kilos, sí que estou vendo todo. Estamos falando posiblemente do mellor atacante do Celta nas últimas xornadas. E creo que incluso eu me aventuro xa antes de medalleros, si non o mellor, un dos mellores xogadores do Celta este partido como Ilais Moriba. Sí, pois respecto a Ferran, eu confiaba, xa o dicen, según parece ser que superou os problemas que tiña, pois vamos ao nivel que xa vimos no Brujas e tal. Ollo aí que nas de principio de tempada eu dixen que quedaba máximo goleador, ten que facer 4 partidos brutais, pero a doblete por partido como Nolito no ano de Luis Enrique chega, ollo aí. Non, pero máis alá diso aporta moito ao xogo, aporta moito ao xogo do Celta sen balón. É o xogador máis parecido, pódese decir, a Pablo Durán no traballo sin balón. Correcto. Eu estou en desacordo nunha cosa que dis, que non vimos ese Jutglà hasta febreiro. Para min, os 2 primeiros meses de Jutglà no Celta, e o dicen aquí, foron increíbles. Non O que estou de pasa acordo. é que non anécdota un pouco importante para un dianteiro, sí, pero o que aportaba o xogo de Celta con desmarques, con todo, para min Jutglà en agosto, en setembro, principios de outubro foi increíble. Logo pois tivo esa mala racha e xa está, pero parece que está de volta no mellor momento, creo, cando menos cousas funcionan, cando menos xogadores do Celta están ao seu mellor nivel, Exactamente. pois aparece Jutglà amosándolle e equilibrando un pouco a balanza. E o de Ilais, pois xa sabemos o que pode dar, o que non pode dar. Ilais fresco e un medio brutal. O que pasa é que entre que é o medio centro máis físico, que para partidos físicos Ilais é primordial, e que logo Damián sae, Beltrán sae, Miguel Román lesiónase, pois máncase, pois al final Ilais tivo que xogar todo e é moi difícil aguantar un partido o sea, 2 partidos cada semana. Sí. Creo que agora que vai ter un partido pola semana e este parón que creo que viñolle moi ben, pois creo que vai terminar o ano estes 4 partidos que quedan pois ao nivel do Elche ou incluso máis.
Ilais fresco, moi raro lo xogar un partido malo. Efectivamente. Eu creo que a regularidade que lle falta quizáis a outros xogadores dos que falamos antes, Sen con ser Ilais Ilais Moriba. un xogador que non nos vai facer gañar o partido, porque non ten cualidades para iso, para facer gañar un partido a un equipo, sí que pode ser o que máis axuda a gañar ese partido. Sen resolvelo Ilais, pero noutras facetas de xogo. E para min é, pois eso, para min vai facer 4 últimos partidos con un partido cada semana estando algo máis fresco, pois eu non agardo menos do que fixo contra o Elche. Mario? Empezamos por Jugla tamén, como a él. Estou moi de acordo con Alex, pero moi de acordo. Polo tema de, eu creo que Ferran Jugla infravalorámoslo xa desde o principio, porque creo que ao principio de temporada o único que lle faltou foi o gol, e sempre se me viraba á mente aquela parada de Gazzaniga, que despois nunca máis Gazzaniga volveu parar un balón así na súa vida, pero sacalle unha man espectacular e ao mellor houvese roto un pouco esa ansiedade bueno, esa ansiedade de malestar e tal, que tamén tería por problemas persoais Jude Gla, pero yo houvese axudado moito, e o único que lle faltou ao Jude Gla durante non sei, esos primeiros partidos tamén foi o gol. Despois tivo os problemas, todo o que queres, pero ahora mismo Jude Gla está a un nivel moi bo, e creo que non é só que ahora vai acabar ben, senón creo que xa o período de adaptación, o tema do xogo de Claudio, de entender o sistema, de asociarse con compañeiros, de moitas cousas, xa está. Eu penso que xa pasou, polo tanto eu penso que ahora o rendemento vai ser bo, e creo que para o ano vai rendir xa desde o principio da tempada segurísimo. Aparte de un xogador que, que é o que digo, que sin gol, que é o que falamos Alex e eu, aporta un traballo espectacular. Se non está Pablo Durán, pois el presiona prácticamente tamén. Creo que aínda non chega ao nivel de Pablo Durán, porque me parece, para mí impresionando como a Pablo Durán non é ningún. É unha pasada como fai ese traballo, pero bueno, en fin. E despois o tema Ilais Moriba, penso que ese baixón que tivo aí xusto ese meseciño antes do partido de Friburgo, por aí que foi, que despois xa enganchou estos partidos e para min xa estuvo outra vez excelso, creo que era tamén unha acumulación de cansancia, tanto físico e psicolóxico, porque o Celta tamén había xogado mal, por moitas cousas en concreto, pero Ilais leva unha temporada para ser do mellorciño do equipo sin duda, o sea, o top 3 ou non sei se diría top 2, non sei. Bueno, non sei como se enfocaría, pero bueno, Ilais está a un nivel espectacular. Toda a tempada, digo. E saindo diso, tamén hai que ser conscientes outra vez de que é outro rapaz supernovo. Creo que agora cumpleu 20, bueno, ten 22, non? Creo. Pero outra película. É outra película. Entón estamos a falar de 22 anos, que por moito que andivese por aí un pouco rodado, non deixa de ser un rapaz de 22 anos. Entón, este ano probablemente na súa carreira sexa o ano de máis regularidade, de máis madurez, e ten 22 anos. Estamos falando de Ilais Moriba que eu creo que como siga medrando así, obviamente aquí eu penso que po ano non sei se seguirá, pero é un xogador que está chamado a ir a máis, a moito máis, porque o seu físico é moi bo, ten unha calidad tremenda, e é un xogador que é de moito recorrido, de moi bo físico, e que ligas como a Premier, donde esos xogadores se valoran moito, pues seguro que lle van a botar o ollo, ou incluso equipos daqui da liga lle van a botar o ollo, seguro. E non é canteirán, polo tanto probablemente teña papeleta de tal, pero é que o rendemento de Ilais para min este ano está a ser moi bo, pero nada que discutir. Realmente é curioso como sí, di Alex. 3 incisos no de Mario. Tamén recordar que Ilais Moriba na época esa mala que tivo a ver, mala tampouco, de menos nivel, tamén influe moito o Ramadán. Tamén, é verdad. Non sei, por ese proceso. Sí. Como non vai influir, home? Dá má sensación de que nos futbolistas musulmáns entra aí o Ramadán e o teñen medidísimo, en todas as categorías. Nah, pero non é o mismo, non sei, descoñecemento total, pero é física pura. Se ti non tomas agua entre adestramentos, non tomas agua nun partido, polo día non alimentas ben, porque non é o mismo chear
chear a tripa solo polas noites para todo o día que ir comendo racionadamente cada comida. Non, o sea, se de algo sei eu é de comida, e iso influe. O sea, podes levarlo mellor ou peor, pero non, o sea, que creo que non hai un man posible que facendo deporte non sexa un lastre non poder tomar un trago de agua e non poder comer nada durante o día. É dicir, fan unha comida ou dos, pero moi seguidas, e esa comida ten que durar 16 horas. En 3 horas tes feita a digestión. O sea, iso influe a todos. Logo, outro punto que obviamente Jutla sin balón non é Pablo Durán, pero porque Pablo Durán hai un e non hai máis. De feito, Pablo Durán é o N'Golo Kanté dos dianteiros. É dicir, Jutla hace moi ben seu traballo, pero claro, logo hai especialistas, por así decirlo, como Pablo Durán moi difícil presionar, os xogos sin balón, a loita que ten e tal. Para mí é un prodigio deso. E o terceiro punto, Ajá. xa non recordo cal era. Pois non me extraña, macho, non me extraña. Claro, porque puxose a falar de comida, entón, claro, xa esqueceu. Este tío está de coña. Claro, puxos a falar de comida e comeu un comentario tamén. Ilais non viu moito que ten a 22, creo que Ilais ten 24, 25 seguro. Pero Ilai non se pode medir con Joel Lago, Creo que joder, son está desde 24 coña, o que anos. pasa? Que ten que ver Ilai Moriba con... E likes? Ai, non, E likes eu penso que son 22. 22, eu No. creo que tamén, 22, 23. Ten que estar aí. 23. Pois mira, nin pa ti nin pa mí. Eu dixen 24, ti 22, pois 23. Sí. Con todo a ver, isto... facendo contas, ten en conta que fixo a tempada co Barça, que creo que sube con 18 anos, ficha o Leipzig, estivo unha tempada aí, e logo foi unha tempada ao Xetafe, outra tempada ao Valencia, O sea, aquí leva 2. O sea, Pero eu tiña na cabeza que era 22 porque empezou a temporada con 22, cumpleu o 19 de enero. Por eso acaba de cumprir os que recentemente. Entonces, por eso, claro, igual tiña na cabeza. Pero bueno, 23 anos é un chavalín. O sea, ainda así de que claro. eu pensaba que eran 24. O sea, moi... Eu, escoita, A ver, escoita unha cousa. Irán. Sobre o tema Ilai Moriba, Antón, como ben comentaba o señor Mario, é unha venta futurible que eu dame a sensación de que ten un cartel na frente de que os millóns que necesita o Celta van salir de Ilai Moriba. Sí. Agora ben, mira que escoitamos dimes, diretes, intereses, ofertas, chamadas e non sei que. Eu en todo o ano creo que non li nada de Ilai Moriba. O Wolverhampton ou Everton interésase por Ilai Moriba ou non sei que, chama o Celta e pregunta por non sei que. Non sei se crees que pode ir tamén por aí o tema de saídas en cuanto Brau. Como ves tamén este futbolista, Antón? Eu penso que sí, penso que o Celta sempre fai unha venda desas grandes como eles din, non? Polas razóns que sexan, xa digo que eu non entro na economía, tampouco me creo especialmente todo o que di a directiva sobre a economía, pero esa é outra cousa. Imos falar de Moriba. A min pásame con Moriba o que eu penso que a Moriba lle pasou algo semellante ao que lle pasou a Borja. Xogou tanto que chega un momento en que está totalmente sobrecargado. Por suposto Moriba que especialmente. Os componentes culturais e o Ramadán e todas as cousas poden ter a súa importancia e tal, pero penso que no caso de Moriba pois foi un xogador que estivo pois moi sobrecargado de partidos esta tempada. De feito, se vos dades conta, cando Moriba non funciona, pois o medio campo tampouco funciona. Entón, é un xogador realmente moi importante polas características que xa comentastes, que non vou repetir, e tamén estou seguro de que haberá unha chea de equipos en Inglaterra especialmente que poidan estar interesados nel. Eu teño bastante aceptado prácticamente que este verán Moriba é probablemente un dos que nos han deixar. Bueno, como sempre hai unha venda grande, pois eu teño a sensación de que esta vai ser esa venda grande. E despois, no caso de Jutla, eu penso que houbo demasiada obsesión por parte do celtismo cos goles de Jutla ou coa falta de goles de Jutla no comezo da tempada. E penso que
esa obsesión con que non marcaba, que por suposto tamén lle afectou a él, penso que fixo que moitos celtistas non visen a importancia do seu traballo sen balón, do que aportaba o equipo sen marcar gol, e de novo, igual que Borja, o que aporta Borja e o que aporta Jutgla non son simplemente os goles, senón moitas outras cousas que se ven moi ben no campo, seguramente moito mellor que na televisión. Entón eu estou un pouco en desvantaxe nese sentido, porque non podo velo en directo no campo, non? Pero Sí, é certo. eu teño a Jutgla por un xogador moi valioso precisamente por iso, por como xoga sen balón e polo que aporta sen balón. Se ademais chega un momento no que comeza a marcar goles, pois entón penso que todavía mellor. Pero, dende logo, para min, un dos xogadores máis importantes desta tempada, sen dúbida, o mesmo que Ilaix Moriba. Bueno, e a polivalencia, que non a mencionamos, porque é un xogador que che xoga en dereita, en esquerda e no centro. Tamén, sí. É para dentro, non? Exacto. Cando marca para dentro, sí, efectivamente. Bueno, pero para dentro non van moitas, E mira que parecía un xogador desto chegador que lle pegaba, sobre todo a primeira tempada, eu recordo que intentaba bastante de pegarlle de fora e tal. Bueno, non é unha das virtudes do señor Ilaix Moriba, verdad? Mira, pero que o tema destes, porque acabamos de falar de Jutgla, acabamos de falar de Pablo Durán, precisamente iso que o tema é que se entendes o esquema de Girález un pouco, se ves os partidos xa desde o Fortuna hasta hoxe e todo, ves a importancia que ten o saber presionar e o saber executar as órdenes de Claudio. O sea, quer decir, a presión no sistema de Claudio é o máis importante para min con diferencia. Porque o tema é, unha vez que recuperas balón, sí que intentas facer daño dunha maneira ou outra, según o que necesites, pero é que o Celta é un equipo que presiona moito, xa seña campo rival, e incluso o que digo, en bloque baixo, cando ten que ir a apretar, apreta ben, non é que esteña esperando seña un bloque baixo estilo Getafe, quer dicir, mete un pouco o equipo atrás, pero non está aí a velas vir, como se dice, non? Entonces, por iso eu creo que o tema da presión é tan importante e este tipo de xogadores, quer dicir, falamos de Borja tamén, pero quer dicir, arriba ou andas ou non xogas ou iso, porque eu acórdame de Dubicas, eu acórdame de tal e non encaixaron pois precisamente por non saber entender a Claudio nesas cousas, senón Dubicas eu penso que ahora non pode dudar ninguén que tiña gol e que tiña pois talento para o gol e o está demostrando no como. Pero, oye, é que aquí se pedían outras cousas que non quixo, non se adaptou, non quixo adaptarse, e encima deixo nos tirados. Pois, é o que hai, é o que hai. Bueno, tirados, entre comillas, O do gol de Como? Dubicas, eu creo que non hai celtista que dubidase de que o ten, porque o demostrou dende o primeiro día no Celta. Outra cousa é que penses que tes que ser titular sí ou sí por decreto cando se galarse. Non, e aparte o tema é que eu digo, que eu non estou dicindo tampouco que cando salía ainda presionaba e tal, pero penso que se non xogaba realmente porque ao final, por moito que corras, se non ejecutas ben a presión cando tes que ejecutar todo iso, estás facendo que en segunda xogada o equipo non recupere o balón. Porque, quer dicir, todo este traballo non é que seña un recuperador o mismo dianteiro que está presionando, seña que enseña, quer decir, na esquerda, na dereita, na dianteira, os mediapuntas que enseña, senón que normalmente esa presión se fai para que despois outros os rivais faigan un pase mal feito e os compañeros se recuperen. E aí está o tema, que iso é algo colectivo, non é algo individual. Claro, ademais, o que dis, Mario, penso que é moi importante porque pode axudar a explicar un pouco por que o Celta xoga tantos partidos nos que hai moitas críticas de xente, eu mesmo teño dito isto moitas veces, que di que o Celta pois xoga unha metade ou non xoga un partido completo, etc. Pero en parte pode ser tamén porque o sistema de Claudio físicamente é un sistema moi exixente, non? Entón é moi difícil manter esa presión e esa tensión durante 90 minutos ou máis, case 100 minutos dun partido, non? Entón estou moi de acordo en que os xogadores que veñan e os da canteira que xa están evidentemente instruídos en todo iso, pois teñen que comprender que efectivamente ese é o estilo do Celta. De feito, cando a min menos me gusta o Celta é cando renuncia a ese estilo precisamente, non? Bueno,
Pois sí, estou moi de acordo co que comenta. Sí, pero é que non é casualidade que a tempada pasada o Celta nos últimos minutos de partido fose o equipo que máis goles marcaba, se mal non me equivoco. É todo polo tema, obviamente, que si tú ejecutas presión ao rival, estás aí, dalle que te veo, pois ao final a primeira parte entre equipos, non só co Celta, quero dicir, no fútbol de hoxe en día é bastante así. Hai moitísimo desgaste. E despois na segunda parte pois suele haber máis espacios, dependendo de como xoga o rival e dependendo tamén como xogues ti, pero bueno, normalmente é así, claro, porque os xogadores están cansados e, bueno, permítense pois, un pouquiño máis de espacios e aí é onde podes intentar dunha maneira ou outra coa posesión ou as transicións rápidas ou o que seña, ou o que queiras. Esas trocas funcionan tamén, claro. Claro, claro, obviamente, depende do que utilices e todo, pero quero dicir, obviamente este fútbol cambiou moito, moito, moito. E aparte que o que digo, que dentro do propio partido, da propia primeira parte ou segunda, os entrenadores agora utilizan un sistema táctico ou outro, incluso para defender poñen 5, pero despois para atacar se convirte en un esquema totalmente diferente. Requiere, pois, por exemplo, os carrileiros que temos teñen que ter unha forma física espectacular porque senón non aguantan ou incluso os centrais, porque quero dicir, eu ás veces cando vexo a Javi Rodríguez que rompe liñas e sorprende atravesando o campo e se mete ali para centrar ou para rematar, pois non é casualidade, hai que estar preparado físicamente, claro. Bueno, A xente creo que non é consciente do exixente e complicado que é xogar así. Sí, sí. Eu este ano o puxen en práctica no meu equipo, é moi difícil. Obviamente, mira que meus rapaces voan porque se algo non lles falta é preparación física, pero por moi preparados que estén físicamente non aguantan o partido. Cando Claro, claro. ti como adestrador vas vendo cosas, por iso o de os micropartidos e tal. Eu Exacto. cando salgo presionando arriba pares e tal, eu cando vexo xa que 2-3 xogadores non chegan igual que chegaban ao principio, é a hora de retrasar o equipo, agardamos en bloque medio ou bloque baixo, depende o nivel de xogo do outro equipo, vamos collendo oxígeno, volviendo a meter oxígeno nos pulmóns cando o balón está lonxe ou tal, e xa voltamos a presionar cando o equipo está preparado. Pero é imposible, o sea, non son máquina, é imposible ter xogadores preparados para xogar 90 minutos a todo o campo detrás do teu par. O sea, é imposible en primeira división e moito máis en rapaces. Pero es que é moi complicado, por eso es que non só xoga un equipo, xogan dous equipos. Exacto. E o equipo tamén ti cando presionas dunha determinada maneira, normalmente en primeira división hai xente moi capacitada. Para min, por exemplo, un mal exemplo diso é de Sarabia. Para min é de Sarabia tácticamente palito. neste partido, considerando como adestrador que ten bastante idea de fútbol, pero neste partido para min estivo torpe, non supo ver Totalmente. nada do que estaba a acontecer no partido. Eu sabedes que eu me sento xusto al lado do banquillo visitante, e non sabía dar instrucciones, simplemente gritaba dando ánimos e metiendo tensión aos xogadores, pero casi ninguna corrección táctica. E non se enterou, pero normalmente hai xente moi preparada e cando ti estás presionando dunha determinada maneira, os contrarios tamén intentan facer cousas para desarbolar o sea, o que estás planteando. En un partido es que é moi parecido aínda que sexa fútbol, ajedrez. O sea, ti fas movimentos, depende o que este facendo o contrario, e cando o contrario pilla a tónica do partido, cando pilla donde poder facerte dano, Claudio, o que ten que buscar a forma de volver a facerles dano. O sea, es que hai moito, por eso nos partidos vemos que os primeiros 15 minutos son para un equipo, os 20 seguintes son para outro porque encontrou a tecla o que dominaba ao principio, pois agora está pasando mal e logo volve a dar a volta. O sea, é unha cuestión física e unha cuestión táctica tamén. O sea, é moi complexo.
hai que estar aí. É impresionante como eu métome ali detrás da portería o meu partido que vexo eu do Celta mirar a ver se se move a red da portería contraria porque non vexo un carallo tan lonxe e Alex ve hasta os movementos do adestrador rival, macho. E que vemos dous partidos completamente A ver, claro, despois chego eu aquí e que cona digo, por pois iso eu que sentóme, sei, tío. sentóme onde me sento e quero aprender, o sea, eu o digo moito, eu viví moitos anos o Celta como fan e agora para min é case un traballo, o que me deis anos nenos tamén, pero eu intento, o sea, eu vou a Balaidos a aprender, sinceramente. Tamén hai que decir que, digo, ás veces pensamos que non se enteran, o mellor sí que se enteran, está animando porque quere que, refírme, porque quere que ejecuten ben as ordes. O sea, a min vénseme a cabeza o partido contra o Alavés, que Quique Sánchez Foles ao final fai os cambios aí, en plan, botalle huevos, fai os cambios, pero é que o Alavés seguiu facendo exactamente o mismo que estaba a facer. Exactamente, o único que cambiou foi as pezas para facelo mellor. Hai que entenderan de tal. E ao final, quero dicir, tamén hai que decir que para min foi desconexión do Celta, o Celta axudou a iso, obviamente, que foi un partido desastroso, pero bueno, pero digo, joder, pero meteu os outros que tal e ao final levantou o partido. Entón, quero dicir, hai veces tamén que obviamente o entrenador non ten a culpa, senón que ao mellor os xogadores por psicología, polo que sexa, pois non están a entender ou non están a acatar o que o entrenador precisa e claro, simplemente Claro, é que se ejecute ben iso. Pero bueno, se tes cambios para facelo ben, se lle botas quero dicir, neste caso para min Eder Sarabia, o problema que tivo non é solo que para min, o por lo menos o plan que estaba vendo non lle estaba funcionando, senón que puido haber feito algún cambio radical ou algunha cousa para ver se algún xogador reaccionaba, quero dicir, ou unhos cambios de xogadores que ao final pues non rentabilizou, non se explicou ben ou non lle supo transmitir, vamos. E hai que ter en conta os erros tamén, non? Porque realmente o Celta non fixo un gran partido, pero tivo moita efectividade, prácticamente marcou case que todo o que tivo. Bueno, o primeiro gol, pois hai que ter en conta que hai un erro importante, non, da defensa do Elxe, co que evidentemente non contaba o seu adestrador, e bueno, pois é que o fútbol é un cúmulo de circunstancias e sobre todo é un deporte de intres nos que hai que marcar os goles, se non se marcan, pois despois acaba un pagando a situación, non? Entón, penso que ás veces hai que gañar partidos como estes nos que non se xoga dun xeito excelente, pero no que tampouco se ten o balón, pero sempre dicimos que o problema é o que se fai co balón cando se ten, e o Elxe pois non fixo tampouco tanto perigoso co balón. Entón, bueno, pois chega un momento no que entre os erros e os acertos do Celta, etc., pois o partido sae moi mal para os intereses do equipo de Eder, por certo, verdadeiro señor coas súas verbas sobre Iago Aspas, falando del como a un dos grandes dianteiros da historia do fútbol español, etc., etc. Bueno, gustoume moito iso tamén porque gústame cando os deportistas, os adestradores, etc., pois saben perder e teñen boas palabras na derrota, non? E aí pois tiro o chapeu porque realmente me gustou moito o que escoitei dicir a Eder. Sí, señor. Bueno, rápidamente, antes de nada, por xa rematar co tema do partido, vou vos pedir, xa digo, de xeito picadiño, MVPs e pufos deste partido. Empezo por Alex. Empeza xa, Pues non MVPs, tiña pensado. 2 MVPs e 2 pufos, xa, de golpe. De golpe non. No, que comece cos MVPs, non? Tempo que non entro Veña, nun podcast MVPs, vamos cos MVPs solo. Hugo Álvarez, non sei. Hai tempo que non entras, pero te acordaste das costumes. Iago Aspas, non sei, Iago Aspas, venga, por decir algo. Mario? Non sei. Vou dicir un por liña porque me parece o xusto, non? Un por porque liña. O equipo en xeral estivo moi ben. Eu vou dicir un por liña. Eu vou dicir Ferran Jutglà, Ilais Moriba e Javi Rodríguez. Estou de acordo, pero como eu digo, bueno, claro. Como eu digo dous, pedías dous, eu estou de acordo que di Mario, así que vou
vou dicir Jutgla e Moriba, porque os dous fixeron un gran partido, e ademais alegroume moito ver a como mellorou non Moriba en relación cos partidos anteriores. Así que Moriba e Ferran Jutgla. Agora eu que reflexionei e pensei un pouco, A ver. Non son nin Iago Aspas nin Hugo Álvarez, aínda que tamén, porque foi un partido de equipo. Está moi ben. O sea, que Pero, tamén vai decir tropecientos como Mario. Aquí as normas podelas boas, non? Mario dixo que non? Non, 3, con Javi. Dixen tamén. tres. El dixo Sí. 3, el dixo 3. Para min, Carreira fixe un partidazo. Aí está, aínda home, que aí non- está, por fin. Eu creo que xa, como todos os partidos está a ese nivel, Correcto. xa pasamos por alto. Por fin. Pero Carreira, e logo, agora que o penso, quero poñer en moi alto, porque non foi un partido vistoso, non foi un partido con balón, pero para min Fer López fai un auténtico partidazo no medio campo. Hai Pablo, que contento está. Estou contentísimo. A ver, a Fer non eu iba a diría decir, non que- iba a decir a Fer, pero destacar a Fer pareceme moi axeitado, sí, señor. A Williot non se pode destacar. Agora ben, o que fai é de Williot. Non sei cuántos máis o fan. World class. É o meu Superclase, sí, favorito. sí. Impresionante. Sí, non, é dos teus favoritos, non? Aí, como lle estás jodendo aí a Pablo todo o que dixo daquela... Home, vas bueno, encher o sí, buche, tamén. vas encher o buche a costa do carallo. A ver, o de Bildo que é autista total, o sea, es que non sei. Autista palo bo e palo malo. O sea, Bueno, a ver, vaya sobrón. intentemos emplear outros termos que non se xa unha enfermedade. No momento que quere, e se non quere facer nada non o fai, Sí, e se quere facer o máis bonito do partido o fai, É un pero puto empanado, va con- pero fai o que quere, tío, fai o que quere. Bueno, eu quero destacar a Sergio Carreira, pareceme unha indecencia pola nosa parte non ter mencionado a Sergio Carreira hasta esta hora da noite. Para min o primeiro de todos. E despois íbame quedar con Moriba, pero creo que é de xustiza, como dicen por aí arriba, que teño que quedarme con Jutgla despois de darlle moitos paus no principio de tempada e no mediado de tempada. Ahora aplaudo de Mario. Por fin Quédame admites con- algo de Jutgla, cabrón. No, está claro que Jutgla está sendo para min o mellor atacante do Celta no último mes. Con todo o que eso supón. Gústame empezar a ver cousas tanto por dereita como por esquerda de Álvaro Núñez, Creo que chega tarde, pero de ter vido igual sin lesión e tal, igual estamos falando de outra cousa. Bueno, Pufos. Chegaste, Como chegou tarde, quero decir. sí, acaba de chegar ao Celta, o sea, Sí, pero tranquilos. Claro. quero decir, Claro. chegou o inverno aparte- lesionado, é o que Oiche, quero decir. Se a chegara en enero polivalencia- para xogar, Chega o 2 de febreiro, vale? Está mancado e tal. Joder. Bueno, Claro, Pues, claro. pues por eso digo que chega tarde, coño. Claro, que non está aquí para mitad de tempada. Acordaos que a polivalencia vai nos dar moito e máis nos daría, se estuvera recuperado, acordaos porque no medio campo houvese nos dado tamén moitas cousas, porque el de medio centro pode xogar. Algo puntual, pero sí que ten xogado tamén no Elche de medio centro, é un tío super inteligente. Álvaro Núñez, o que pasa é que eu casi apunto a él máis para a temporada que ven, cando empece aí con outras cousas e tal, pero para min ideal porque en plan este ano xa lle vai dar para ir coñecendo todo o sistema de Claudio, os compañeros e demais. Unha pregunta. Tedes pufos? Eu non daría, pero sempre damos os menos vos do partido, Os non? menos vos, non? Sí, e quen? Vale. Bueno, eu neste caso Mario, empezas tú? Veña. Manu Fernández Bueno, e Óscar Mingueza. Anda. Sí, pode ser Manu Fernández e Óscar Mingueza, que son os que eu pensaba. Podería engadir el Abdelawi, que tampouco aportou moito, non? Cando Tamén. saiu, pero bueno, Sí, Pero como... cuánto xogaron Pero bueno, estes tíos? calquera deses tres, pero inda nese caso, Pufo de novo é unha verba moi forte. Claro. Pablo, así que... Vamos a ver, Pufos, estrictamente o eu de creo que Manu, a gestión moi seria. Galego Pufiño, venga. estrictamente Pufiño. o de Manu, Pufiño. 45 Claro. en penalti. Os doxe, a min pareceme que estuveran ben, todos en xeral. Non se tuvera que tal, eu non digo... Ben,
Eu non lle diría a ninguén. Eu non vou a dicir ninguén. Absolutamente. Pareceme que o equipo estuvo moi correcto, que fixeron ben e tal. John Simingueza di por aquí En- tamén Jaime Soto para os pufos e likes e Carreira para os MVPs. Eran os meus, efectivamente. Sí, sí. Bueno, amigas e amigos, rápidamente, ou non tan rapidamente, Antón, tú en cuanto teñas que liscar, escapa e non digas nin adiós. Estou agardando a mensaxe, cando chegue, pois xa vos lo digo e lisco. Temos que falar, agora sí, do que lle queda ao Celta. O título deste directo vai directamente a cales son as contas do Celta para xogar en Europa. O señor Xorxe Paz ao principio do directo puña que as contas son claras, que haxa plaza extra en Europa e puntuar en San Mamés. Empezamos xa co que di o señor Xorxe Paz. Vamos facer balance Interpreto que dá por sentado que os da casa os ganamos. Pois non o sei. E probablemente xa este dormindo Xorxe Paz, pero preguntarémoslle en un futuro. Quedan 4 partidos de Liga. O Celta ten 47 puntos. 53 ten o Betis, que pode ser Plaza Europa League ou Plaza Champions. 44 ten o Xetafe e tamén ten o Athletic Club, que marcaría en principio esa sétima plaza que, oye, é moi probable tamén que non teña plaza europea. A Real Sociedade xa ten firmada. Pablo, sabes o que están dicindo? Sí. Sí ou non? A ver, que estamos en conference. España está casi, o sea, prácticamente feita está. Por qué? Ten en conta. Por qué? Porque se non pasan o Bayern e o Friburgo, está feita. E se non pasa o Atlético nin o Rayo? Está feita porque España está por enriba. Bueno, pero está por enriba por cuatro duros. Por case medio punto. E se o Bayern gana a Champions League, que é o máis probable? Hombre, o máis probable non sei, pero vamos, que eu analizando o partido, eu se tivese que apostar a miña casa, aposto non só a que o PSG pasa, senón que engaña. Porque o Bayern, corriendo cara atrás aos espazos, o sea, son unha absoluta banda. Non saben correr para Unha banda, o Bayern de Múnich, unha banda. Hostia. Sí, defensivamente correndo para atrás. Ainda que podas decir, Upamecano, voz central, correndo para atrás é horrible. O sea, un Madrid mediocre metou 3 no Allianz. O PSG meteu 5 e cousa que eu xa dice. O sea, se queres mañá falamos e facemos outro directo. Non analicemos agora o Bayern de Múnich, por favor, porque estamos facendo as contas a golpe de 1:25 da mañá. Eu non fixen as contas, Pablo. E a séptima praza é para España. Vale, pois moi ben. Bueno, se a séptima praza é para España, como deben estar as outras ligas en Europa? Pero bueno, esa é outra cuestión. Para min, que o Celta se clasifique pasa por gañar os 2 partidos de casa e puntuar en San Mamés, porque vamos falar diso, Antón, antes de nada, para que todo o mundo teña claro. Iso suporía que estaríamos por riba do Athletic Club de Bilbao en golaveraxe, ¿no? A ver, sí, pero un momento, que a xente está vendo aquí en riguroso directo os 4 partidos que restan: Atlético de Madrid Celta, Celta Levante, Athletic Club Celta e Celta Sevilla. Son 2 partidos en casa contra 2 equipos de abaixo. Eses 2 últimos xogados ao mesmo tempo que todos os demais. Sí, e veremos en que situación Athletic e en que situación Sevilla. Eu quero pensar que o Sevilla xa se vai dar salvado con un pouco de holgura. O Atlético de Madrid veremos como vende a Champions, e despois Levante e Athletic, para min son 2 partidos que pode pasar absolutamente de todo. Espero non perder co Levante, pero non me sorprendería perder co Levante en Balaídos 1-2. E despois o de Atlético de Madrid é o que máis despistado me ten, son sincero. Como saque o Atlético de Madrid un 11 como que gañou en Mestalla, tío, se non puntuamos contra ese Atlético de Madrid, hai que ter cuidado, porque creo que coñecía a 3 xogadores dos que entraron de inicio. Empezou a meter, bueno, Xuvenís a punta pala, ao final gaña 0-2 en Mestalla. Cousas veredes. Pero Pablo, por que non volvemos ás vellas costumbres? Laranxa ou verde? A ver.
Hasta a sonrisa escapou, aí. É que xa, Eu, hostia, eu quédaseme atrás ese sinto debate. moito, pero que beso na penúltima xornada en San Mamés, querendo que o Atleti de Bilbao gañe o gol a verás. Un 3-0 en Por San favor. Mamés, firmando, Eu non fago esas contas. Eu vou coas laranxas sempre, xa o sabes. Pregunto vos. Antón. vendo ao Rayo en semifinais contra o Nada, Estrasburgo. nada. Joder. Olvídate. Antón, Vale. Antón, pregúntoche, empezo por ti. Atlético de Madrid, fora da casa, Celta, o sea, Levante en Balaídos, Athletic Club en San Mamés e Sevilla en Balaídos. ¿Cuántos puntos fai o Celta destos 12? Eu penso que vai facer 6. Porque eu teño a sensación de que vai perder os 2 partidos de fora e vai gañar os 2 da casa. Pero o que me gustaría, como xa dixen antes, sería as 2 vitorias na casa e o empate, alo menos, en San Mamés. Pero eu penso que o Celta vai quedar fora de Europa por moi pouquiño, realmente. Madre E penso que se eso ocorre, segue a ser unha moi boa tempada do Celta, sería unha mágoa, evidentemente, pero eu teño esa sensación. Non é o que quero, evidentemente, pero porque xa alguén dirá cenizo, tal, anticeltista. No. Mal Cenizo, celtista, anticeltista, devolve o tal, bueno, carné. devolve que non o teño porque, claro, efectivamente, Que bueno, pa qué, claro. de todos os xeitos, vou dicir que eu teño esa sensación de que o Celta vai quedar a un chisco de Europa nesta tempada. Ai. Pero como eu penso que o Celta está a conseguir uns resultados que están por riba do plantel que ten, estou contento co traballo feito, estou contento co lonxe que se chegou en Europa, estou contento coa tempada do Celta. Se o Celta se clasifica para Europa, entón é unha festa totalmente rachada, dende o meu punto de vista. Voume marcar un Pablo, Atención. vale? Voume marcar un señor Pablo Verdeal. A ver o que é iso. Non sei se a nosa Señor Pavlov. estimada audiencia recorda cando eu dixen que íbamos gañar a Europa League con Brian Zaragoza de Pufo, e vou decirlle ora, Antón, se facemos 6 puntos de 12 posibles e tendo unha ventaxa de 3, ti sabes que estás obrigando a 2 equipos a facer 10 puntos ou máis? Bueno, Para quedar fora de sí. Europa. Pero depende tamén das golaveraxes, non? Iso é o que non fixen os deberes para saber iso. A ver, co Xetafe perdemos o golaveraxe, estarías Olvídate do obligando Xetafe, ao joder, Xetafe non me a facer- jodas. Olvídate do Xetafe xa. Eu non me olvídome xa, o sea, ten que estar en Pero por qué? Athletic Club, Celta e Betis. E moverse aí como boamente queiras. No. Non podes. Oye, Bueno, como Athletic Club, como Athletic Club. como Athletic Club. Como Athletic Club, escoita, Claro. o Getafe, os partidos que lle quedan. Se teño mismos Real puntos. Oviedo, quédalle. No partiere. Exacto, o Mallorca na casa, quédalle o Elche fora e quédalle o Osasuna. Que o mellor o Osasuna a estas alturas xa non se xoga absolutamente nada. Pois é O verdade. Getafe ten un calendario Pois é bastante asequible. Una merda. Con todos os respetos, una merda, Mario. Digo porque o Oviedo se perde a semana que ven, está descendido. E se non tamén, Por lo fillo. tanto, gañar ao Tartiere e no Tartiere e descender aí, eu creo que o Oviedo, polo que sexa, vai agardar baixar fora da casa e non na súa casa. O Mallorca xógase todo, para min é un rival moi similar ao Xetafe, coa diferencia de que arriba ten individualidade, moita técnica con Darder e Pablo Torre, e tendo un dianteiro como Muriqui. Eu non creo que o Xetafe gaña o Mallorca xogándose o descenso. E logo no Elche, tamén. O Elche xogándose a vida e vete á súa casa a gañar o partido. Para min o Xetafe vai gañar a Osasuna, nada máis. Para min. Pero que é un rival, está claro, porque está a 3 puntos.
Pero para min acagou moito porque o partido máis asequible que tiña xunto ao de Osasuna, Rayo pensando na Conference, acagou brutalmente para min. E xogou horrible, que eu vin o partido e foi un desastre. Se quería ir a Europa, tiña que ganar o Rayo sí o sí. Gañar, todos sabemos ano tras ano que pasa cos equipos de abaixo, mira o que están apretando todos, e ganar no Tartiere e no Martínez Valero para min é moi complicado. Incluso se fose o Celta, eu se o Celta ten que ir ao Tartiere e ao Martínez Valero xogando o descenso os dous, estaría máis cagado que co calendario que temos. Non é Bueno, o mismo ir o a súa Martínez Valero vale, comprocho. O Tartiere xa non teño tan claro, pero bueno. E o Osasuna vai A ser ver, un paseo. Eso o sí que Tartiere lle dou o é Getafe que moi queira. difícil marcar gol, Unha cousa é que arriba non teñan moito gol e resolvan, pero no Tartiere costa sudor, sangre e lágrimas marcar gol. Así que eu non vexo ao Xetafe gañando aí, sinceramente. Bueno, E repito, co Oviedo podendo baixar matemáticamente no seu campo. se non jode O sea, Europa o Getafe, van a este xogar a Getafe, 1000 revoluciones. Dios mío. Bueno, un Getafe que hasta xaneiro eran 3 e o do tambor. E vai nos joder a praza o Getafe. Estamos de carallo. Bueno, pues Antón da 6 puntos para o Celta. Alex, ¿cuántos 9. puntos? Hostia. ¿E como repartes? A meu pesar, moi a meu pesar, 9. Moi a meu pesar, xogamos Champions. Porque con 9 vas O Can Europa acaba de League, decir, qué barbaridad acaba de decir este tío que va a facer 9 puntos. O Can non dá crédito. Por que? Porque quere ir a Conference, eso é o que vexo, non? Pois sí, a mí eu sigo no barco do ano pasado. Moi linda a Europa League deste ano, pero se me das a Conference, eu xa o dise no anterior directo. Champions, Conference, Europa League, in that order. Se me pos Champions, pois cos cartos que dan aí, a Champions, aínda que caiga na primeira ronda. Hombre, claro. Pero a ver, que es que os cartos tampouco, eu o dise no ano pasado, e os cartos non son tanta diferencia. O Celta gañou 17 millóns en Europa League este ano, Sí, e o pero Rayo estando en semifinais xa ganou 16 millóns. O sea, que hai 1 millón de diferencia entre o que levou o Celta caendo en cuartos e o que levou o Rayo caendo en bueno, semifinais. caendo Vamos a en ver. fase previa de... O sea, en fase previa, en fase de grupos de Champions creo que está por aí tamén. En 14, 15. Non, a fase 30 millóns só por entrar en 30 Champions. millóns. O sea, tocar a liguilla 30 millóns. Pero 30. o do Mas Girona é logo un despois descalabro, das entonces. No, es que a Champions dá moitísimo. Hostia, A Europa League e a Conference moito menos. bueno, Pero, Alex, pero iso é o que decíamos, ¿cómo divides bueno, estos 9 puntos? todos menos en San Mamés. Mario? Eu creo que no Metropolitano imos gañar porque Vai non quisera, porque non quero, porque veo a praza extra tan lograda, estou tan seguro que mañá o Bayern non só vai caer eliminado, seno que tamén perde o partido, que eu quero que gañe a Champions o Arsenal. Sempre foi un equipo que me cae moi ben e a mí no Atlético non me cae nada ben. Pero creo, non sei por qué, pero me dá que o Atlético vai pasar Emirates e van vir de fiesta e a Liga súdase ya. Efectivamente. Mario, ¿qué dices ti? Eu digo 6 puntos. ¿E como repartes? Contra o Atlético empate, contra o Levante empate, contra o Bilbao empate e ganamos contra o Sevilla. Clavaches a miña, E digo, o Atlético... O Levante moi perdido, Ya, pero mira, de Carlos Álvarez. É que mira, o tema xa, pero que o tema é que Carlos Espí é un dianteiro moi bo cabezador, vai haber moito centro lateral. É probablemente despois do Atlético de Madrid casi me dá máis medo o Levante que o Bilbao, porque o Bilbao, pois bueno, indo ali eu que sei, o último partido ao volver de ali na casa, isto lo outro, non sei. Vexo o Atlético o xogo que estaba e tal, a afición non está demasiado con eles, poido ver máis incertidumbre e creo que o xogo do Celta pois pode ser máis efectivo.
tampouco son rematadores puros ali no Bilbao. Non sei, quero dicir, Non sei. contra o Sevilla creo que ganamos fijo, contra o Athletic Bilbao creo que podemos sacar un punto. Contra o Levante é o que digo, contra o Levante pareceme un equipo super peligroso, pareceme que aparte na casa que non acabamos de acadar tantos bons resultados, creo que, o sea, dame moito medo. E sí que contra o Atlético de Madrid poño un empate que podría ser unha victoria, pero sí que bueno, eu que opino mismo que Alex, que seguramente eu creo creo e espero que pasen na Champions e que vayan un pouco de reservándose para a final para ganar a Champions e reservándose ben Exactamente. e bueno, entonces digo un punto e ao final os tres ao final. Eu digo 6 puntos, pero creo que cos 6 que ao final nos clasificamos igual. Pois con todo isto, volvo Antón. O Celta con... A ver, ahora mismo son 47. Por lo tanto, tería 50 3. 3. 53 puntos, que son os que ten o Betis agora mesmo. Mm. Que competición xogaría o Celta o ano que ven, Antón? Conference League, probablemente. E penso, ademais, que non estaría mal iso. É dicir, eu xa dixen noutras ocasións que eu quero que o Celta xogue a competición máis alta posible. Eu non estou de acordo co que di Alex de Champions, Conference, Europa League. Eu penso que sempre hai que aspirar o máis alto posible, por tanto, Champions, Europa League, Conference League, pero sería xogar a Conference League un verdadeiro premio a unha boa tempada do Celta, e a min realmente gustaríame que xogase a Conference League. Sempre que se clasifique para algo, eu estarei contento. Se é a Conference League, pois tamén. Pero eu prefiro de todos os xeitos a Europa League, como a este ano. E quero dicir tamén que, ainda que eu penso que non vai clasificar para ningunha das competicións, tamén quero deixar un punto positivo dicindo e recordando que realmente a falta de 12 puntos o Celta depende de sí mesmo para voltar a Europa. E penso que iso é algo moi positivo. Mais aló de que esteamos contentos co xogo, con tal, que podemos estar de acordo ou non de acordo con certas cousas, pero no tocante aos resultados, que o Celta estea a 12 puntos do remate, dependendo de sí mesmo para volver a Europa nunha segunda tempada consecutiva, para min iso é un verdadeiro éxito esta tempada. Estou moi de acordo. Estou moi de acordo con esa reflexión e creo que nunca en xeral na vida hai que perder a perspectiva, menos tampouco nesto. Antón, sí que me dá a sensación, creo que lóxicamente é un éxito rotundo o tema da Conference, clasificarse a Conference despois de clasificarse a Europa League sería firmar os 2 mellores anos do Celta na última década, pero dá a sensación de que o discurso de Alex merca moita xente. E ver o Rayo Vallecano con 4 mangantes en semifinais pode, si xa a afición do Celta pode estar desubicada ca realidade que vive o equipo, creo que pode haber certa frustración se o Celta non gaña esa competición. Trabucados completamente que pensen así, porque as competicións dependen do contexto e cada ano, cada competición é diferente. Como sabemos que equipo vai estar ali? Por que non pode caer, por exemplo, un Friburgo na Conference League, por exemplo? Eu xa teño o mapa medianamente. Home, este Alex xa ten as bolas todas, xa fixo Bueno, o pero sorteo. aí sí que nos levas unha vantaxe importante. Pero no que di Antón toda razón. Para min un fracaso sería non chegar a semifinais. A partir de semifinais basta encontrar co equipo italiano, basta encontrar co equipo da Premier e basta encontrar co equipo da Bundesliga. E precisamente todo apunta a que de Alemania o que vai ir a Conference o Friburgo, por exemplo. Por exemplo. O do Rayo foi un paseo hasta que chegou o Estrasburgo. O Estrasburgo non é un equipo... É un equipo que xoga moi ben ao fútbol, con xente moi xoven e que ten xogadores de moito valor, o sea, bastante parecido ao Friburgo. Xente xoven que non conocen ninguén, pero xogan moi ben.
É un equipazo e o Rayo ten unha sorte tremenda de que non esteña Panicelli. Porque Panicelli leva unha temporada de cuidado. O que pasa é que a lesión, pois, oye, merma E moito logo, porque era un xogador de moitos goles. Estaba arrasando. e logo polo outro lado está o Crystal Palace, estaba a Fiorentina, é dicir, baste xogar a competición con eses. O que sí que a fase de grupo pois é moi asequible para que o Celta vaya asentándose na Liga e os oitavos e os cuartos de final non terían por que ter moita complicación. Mira, O de gañala, para gañala tes que pasar polo séptimo da Premier League, tes que pasar polo séptimo da Bundesliga, polo séptimo de la Ligue 1, polo séptimo da Serie A, e iso xa, pero para min é iso, é unha especie, a ver, salvando as distancias, pero unha especie de Supercopa de España, que o difícil chega en semifinais se non tes moita mala suerte, se non en cuartos de finais, pero vamos, que é unha competición que todo apunta a que hasta febreiro non vai ser exixente e podes aproveitar iso, hacer cantos máis puntos en Liga mellor para hacer canto mellor Copa do Rei mellor e ir formando rapaces, porque a ver, para xogar contra o Apolón en Chipre, ben está que xogue Ángel Arcos, que xogue Óscar Marcos, o sea, non todo fortuna, pero ir dando chances a xogadores que tes que ir preparando. Por non falar dos xogadores que non puderon ter tantos minutos como agardábamos esperar, como Manu Fernández, como Joel Lago, como Damián, etcétera, porque es que non é o mesmo estar en fase de grupos contra todo un Stuttgart, contra todo un Niza, contra todo tal, que o que te vas a encontrar na Conference. Claro, e ademais a min pareceme sorprendente cando escoito xente que di cousas así, non? Que o Celta tería a obriga de gañar a Conference League e tal. Hai que ter en conta que hai 3 competicións a nivel europeo e de centos de equipos gañan 3. E que mesmo matemáticamente No, claro. é unha cousa complicada, non? Mm. Máis aló de que haxa equipos que estean na Conference League o nivel o mesmo a un nivel superior ao Celta, non? Entón, bueno, hai que ser realistas, non? Non hai tampouco que despreciarse a sí mesmos, pero penso que hai que tamén ver as cousas con un pouco de racionalidade, non? sí, Exactamente. como certo podcast que poñía aí un título aí atrás hai pouco de non sei que da Champions, non? Hai cada un por aí que... No, penso que non era o Barceleste. No, Barceleste non era, non? A ver, que pasa? Eu o primeiro, así de claro. Estaba de acordo con ese título. Se non a cagamos contra o Alavés e o Oviedo, aí É que estamos. eso non ten perdón de Dios, joder. A ver. Iso non ten perdón, claro. Eso. Eso foi o problema. Quero decir, Inda con eses puntos iba a estar moi jodido. pero No, se o estaríamos Betis a non falar de que o gañaba, Celta voltaba a Europa. con eses o puntos, Betis claro. non... Eu apunto Vamos. vecelmente a dar pausa a Pablo, pero vamos, pero todos pero nesto teño que estar no seu barco. O Betis non lle gañaba a nadie, Vamos. joder. Se gañamos ao Betis e ao Oviedo, estamos o golaverase ligeramente a favor que o Betis, tendo un calendario pois bastante parello ao Betis. É dicir, estaríamos aí na loita e todos caéndose as babas. Que pasa que pecho friamos Pecho fríamos a rabia. coas celtadas de costume Esa hasta, non hai máis voltas que dar. Por certo, eu permitía- o título hai que recoñecer que neses tempos o título estaba ben. Por certo, a cara que se lle pode quedar a Pablo se gana a Conference League o Crystal Palace con gol dun ex xogador do Celta, Que tan ben lle caía. Ui. Para que veamos eses comentarios que eu creo que o fan a xente sen analizar moito máis, estamos falando de que o Crystal Palace, que non vai se meter ni sequera en Europa, estamos competendo contra un equipo que deixou 30 millóns en Jeremy Pino e pode quitarlle un xogador ao Villarreal da talla de Jeremy Pino e logo paga 60 por Larsen sin despeinarse. Sabes? O sea, E non escollo el Lago porque non hai o outro. Rayo Bueno, al claro. final contra ese equipo ten que competir. E di tú que estás obrigado a ganar O Rayo. Claro, o Rayo, exactamente. que non ten nin toallas, tes razón. Que mal repartido está o fútbol. O do Rayo vin ahora unha reportaxe Bueno, de como está o estadio la Virgen María. Bueno. Tú fuche algunha vez a Pero quedei Vallecas, aterrado, Mario?
Non fun nunca. Non fun Eu nunca. fun Pero bueno, un par de veces. despois do pero- reportaje este que vin, porque este reportaje vino estos días, quedeime aterrado, pero Animal. aterrado, Animal. O que non sei como os iradeiros non xa meteron ao presidente, No, non o colgaron por aí ou dentro. incluso como as competicións permiten tal, porque mira que suelen Sí. ser moi finas e moi estúpidas para moitas cousas. Bueno, en fin. Bueno, teño que dicirvos que agora sí que teño que liscar, porque xa recibín a mensaxe da escola, así que, bueno, Alex, Mario, Pablo, un placer estar de novo con vosco, e cando volte a ver programas, e a semana vindeira, como xa prácticamente estou de remate total na universidade, porque Anda. queda esta semana e xa está, Bueno, claro. pois podedes contar conmigo sen meirandes problemas. Antón, Un placer. un O placer Celta enorme. teno na placer, súa Antonio. man, porque depende de si mesmo, e aunque eu non sexa moi positivo neste sentido, pois haberá que celebrar se o Celta volta a Europa, Hombre. que ademais penso que o merece. Exactamente. Antón, un placer enorme, como sempre, volver a terte por aquí. O Bar Celeste sí que non para. A xente que quera ver celtismo regular, que vai ali, que non somos un pouco máis irregulares. O dito, que Bueno, un non placer houve volver a falar programa contigo. a semana pasada precisamente polos exames finais, pero agora Bueno. que xa case estou a rematar, pois estaremos Exactamente. semana tras semana nestes Bueno, Antón, xa non te escoitamos ahora mismo, pero Sí, despedímote. cortouse. Que pasou aí? Cortouse algo aí. Ué, Dixo, dixo, por vos mesmo, mira, cada vez. queden polo cu, aquí se está todo dito. Hai calade, Paso, calade. Que fenómeno, Antón. Menos mal que volveu alguén con criterio estes directos, porque si no, isto é inaguantable estar tirando do barco todo o día. Non hai maneira, non hai maneira. Que vas tirar ti? 56 puntos dalle o señor Alex o Celta para acabar a Liga. 56 puntos, nada menos. Así. Señor Alexander, que competición xogará o Celta a próxima tempada? A Copa do Rei? Moi a meu pesar a UEFA Europa League. Que bonito sería, Que bonito sería. É que eu creo que, de verdad, Moi bonita se nos, sería verlo, pero bueno. se nos clasificamos a Europa League, vamos formar un equipo de galácticos. O sea, eu teño unhas expectativas neste brao que igual despois Fas ben. levo unha hostia, pero Fas que, ben. hostia, as deudas vanse saldando e está entrando diñeiro a barrer. Non sei. Fas ben. Non sei. Mario Seijas. Viste as declaracións de Gabri Veiga? Non vi. Non. Sí. De que non está nos seus plans nin nos do Celta reencontrarse nun espazo corto de tempo. A min Me chegou... parece lógico. A min, O dixo así claramente, a min dixeronme E outra digo cousa. eu planteo unha cousa. Se non falou co Celta, como sabe que o Celta non ten esos planes? Aí o deixo eu. A min falaronme de dous ex-celestes, un que me gusta máis que outro, pero sí, neste caso Gabri Veiga. Pero non, hostia, Gabri Veiga pareceríame unha operación na cual o futbolista ten que por tanto da súa parte que non creo que este Por qué? disposto. Porque Sabes que está cobrando un millón no Porto? 1 millón cobra, un millón, pues, nada máis. dame exactamente igual o que cobre, e creo que a él tamén, porque ten diñeiro para enterrarnos a todos as veces que Entón? queira. Tú crees que Gabri Veiga non o pode chamar o Betis? Ou o Villarreal? Se chamou o Alfon? E crees que Gabri Veiga prefere xogar no Betis que no Celta? Igual se me non. dixo Arsenal, xa te digo eu a resposta. Igual non, pero se me dixo o Atlético de Madrid... Barça, Barcelona, Atlético. bueno, Vale. pues non, creo que non está tan lonxe desos. Eu creo que sí. O sea que Bueno, Gabri Veiga en xuño está aquí. Son 3. E 2 que van vir casi seguro. Uno sei eu e outro todo apunta que sí, dixeronme non é fonte directa miña, pero creo que sí. Bueno,
Ademais diso que xa se podía decir, calla. Porque pasáronme cotilleo por privado, pero non digas nada, porque non é miña, pero yo xa saiu, creo que xa o dixo a persona eso, Sergio Barcia, parece que esa non é a miña fonte, pero Sergio Barcia, polo que me din, está feito para o ano que ven. O único Feito partido o moito. o único partido que vin eu de Sergio Barcia, Dios mío querido, non sei que partido era que o comentei Pois con eu vos. Buah, sempre o dice no grupo que falamos moito, a xente suspira por Mica Mármol, parecelles moi pouca cousa a Sergio Barcia, cando defensivamente para min fixo pero moitísimo mellor tempada Barcia que Mica Mármol. O que pasa que Mica Mármol é máis vistoso, saca moi ben o balón, o xogo cos pés de Mica Mármol é unha edicia, sen Barcia ser malo, pero chama máis a atención. Pero para min defensivamente, que é a principal virtud que ten que ter un defensa, eu quedome con Barcia antes que con Mármol. E con Mármol moita xente suspira home, con o razón, Galla creo. o ficción. Bueno, a ver, En fin. Mica Mármol é un perfil que para o esquema de Girález Sí, home. no perfil esquerdo é maravilloso. Incluso de fotocopia lateral perfecta de defensivo, Marcos Alonso. quer decir, incluso de lateral defensivo, de carrileiro defensivo, faría tal. Eu penso que encaixarían perfectamente os dous. A fotocopia perfecta de Marcos Alonso. De feito, a min me dis si prefiro a Mica Mármol ou a Marcos Alonso, e por tema de idade prefiro non renovar a Marcos Alonso Hombre, e quedar con Mica Mármol. eu Pero penso que digo tamén. que extrañan, porque A ver, eu o o primeiro que pidolle a un central é o defensivo, e sabemos Marcos Alonso non perdeu ni un ápice de técnica e de sacar o balón e tal, dá gusto velo co balón nos pés, pero defensivamente en moitos partidos últimamente quedou retratado. Sí, pero máis que nada polo tema de que correndo para atrás tamén lle chega moito. Pero bueno, para min había que abrir un melón co tema renovacións, porque quero dicir, Marcos Alonso renovalo, sí, por suposto, para min sí, pero a que sí, precio? pero Claro, sí, pero a que precio? Igual que o de Mingueza. Tenedes que me ganen haters, Xa, o tema é, Mingueza a min parece o mismo. Eu, se o renovaría, sí, pero a que precio? Está no rendemento e no top do que ten que estar cobrando aí a millonada que lle poden dar nos outros lados? No. En que escala salarial o pos? É que eu, se vai exigir demasiada pasta, eu non, vamos, eu non lle pago eso que pide ni de coña. É o que hai, o sea que non. Se queres estructurar, se queres ter futuro, non te podes, se queres non fichar, se te pode ir a cabeza, está claro. Claro, se queres fichar xente que de verdade che fai máis falta, pois eu penso que o Celta debe ser intelixente coas fichas. Exactamente. Creo que eso xa está retratado, que non podes por o 40% da masa salarial en 3-4 tíos, porque despois... Repito a pregunta. Que debes que a xente me hate toda a semana? Dalle, veña. Perfecto. Veña, non. Encantado. Non queres a volta de Brais Méndez. É o señor Iago Aspas. Sí, pero e con un pero moi grande. E o digo despois do partidazo contra o Elche. Bueno, a ver. Eu aí non poño un puto pero Dios eu me hate libre. non che voto porque non é Dios me libre de botar un pero. Eu quizáis... Pois algo me dai aquí, Eu non quero salir neste clip. Isto... Non ten cabida o corazón. Comigo non contedes. Bueno, para min sí. Porque quero dicir, non por nada, senón por quen é, que é o mellor xogador da historia do Celta. Se non lle facemos a él, non se lle pode facer a ninguén. E creo que Iago o merece. Se se lle dá outro ano máis, que cobre o que ten que cobrar e punto. Eu, polo menos, por todo o que fixo e tal, eu faría así. Eu faría así, punto. A menos... Un momento. A menos que diga Iago, no, eu vou renovar aquí, eu vou renovar pola pasta para facer un equipo máis competitivo e a ver se ganamos un título. Se o dice el, bienvenido. Ahora, se non, e se quere cobrar o que está cobrando agora, eu doullo perfectamente. Pois eu non. Se queres facer un equipo totalmente competitivo, eu non. Porque non podes ter un salario tan alto nun xogador
que vai dar Bueno, moito... dame exactamente igual. É o mellor Entón, xogador da historia deste clube. Polo vale, tanto, a min, quero dicir, Qué barbaridade. merecerá meu respeto hasta o final. E podes facer un equipo perfectamente competitivo igualmente con outras fichas de outros xogadores. Qué Non lle barbaridade. estou dicindo que se lle faiga tamén a Marcos Alonso, se lle faiga a outros por aí que deron rendemento e tal. Dame igual. Solo se lle fai a Iago porque é o que é. Punto. Vale, o Celta débelle moito a Iago Aspas, pero non esquezamos que Iago Aspas ao Celta tamén, que está Sí, desde hombre, os 9 eso anos non na discuto. canteira. Eu digo, xa levou moita pasta, por que non facerse un Cazorla? Que non o pode facer, non pode facer, se o quere renovar é pola mitade do que cobra, pero es que a mitade do que cobra é 1,25 millóns limpios. Santi Cazorla está xogando co Oviedo polo salario mínimo. Digo, salario mínimo non se pode, porque non podes acometer esa renovación. E se ti a Iago Aspas pagaslle o salario mínimo, da igual, porque no fair play a Liga o va a computar como a mitade do que cobra. Pero se Iago Aspas cobra 2,5 limpios, digo eu, é tanto pedir que, como se di, para facer un equipo moito máis competitivo, Iago Aspas, que xa non é o Iago Aspas de fai 5 anos, é moito pedir que cobre 1,25 millóns limpios, que seguiría no top 10 do plantel con ese salario. Pero é moito pedir? Eu non compro. Para min non. Eu non compro. Sinceramente, para min non. Vale? Eu sí. Porque para min vai primeiro o Celta que cualquier xogador. Bueno, en fin. Debates que teremos de aquí a final de Pero temporada. é que non é Moi cualquier probable. xogador, ese é o tema. Hai que dar un pouco chicha, home. Hai que dar un pouco chicha. Mario Non Seijas. foi aburrido isto. Mario Seijas. Chamoulle aburrido Cóntame. o programa no que está falando o teu compañeiro. 53 puntos que auguras para o Celta. Que competición xogamos o ano que ven? Conference. Pois eu cos 6 vou decir Europa Sencillo. League. Europa League. Tamén por 6 puntos, ti. Sí, sí. Eu puña no mismo, De que modo? do mismo modo que o teu, exacto. Vale. Estás de acordo, non? Claro. Home, se No, eu no, puxen eu que non vou estar de acordo. Unha vez no ano está ben que Claro. este de acordo. Vale, gracias. Hostia, pa unha vez que coincidimos ti máis eu. Gracias, Mario. Tens razón. A ver, eu aquí estou con Pablo, esos 6 puntos non é o mesmo perdendo en San Mamés que empatando en San Mamés. Eu creo que empatando en San Mamés con 6 puntos imos a Conference. Por eso digo eu. O sea, que imos a Europa League, joder. Porque ten en conta que senón o Atleti que gañar os outros 3. Porque levamoslle 3 puntos e empatando temos o golaveras a favor. Porque gañamos 2-0 en Balaídos. Entón, en 3 jornadas... Pua, a mí non me dá cabeza para tanto, pero estou de acordo. Vale, pois deixe porque teño todas as contas en a raíz. Empatando en San Mamés, quedan 3 jornadas. Simplemente empatando en San Mamés quedan 3 jornadas e o Atleti ten que remontar 4 puntos, porque o golaveras está ao noso favor. Empate en San Mamés e 2-0 en Balaídos. Por lo tanto, se o Celta nesas 3 jornadas gaña 5 puntos, Ajá. se o Atleti ten que recortar 4, está obrigado a gañar os outros 3 para que nos pasen. Pois, Entón, pois será. empatando en San Mamés, a UEFA Europa League está casi asegurada. Se estamos en Europa League, entonces xa non hai máis que decir. Tamén che digo, cuidado O con que o perderse San Celta Mamés é outra cousa. o Celta chega a última xornada sin gañar nos últimos 3 partidos, Habería que ver como está o resto da táboa e tal, non sei. Bueno, en fin, eu creo que o último partido contra o Sevilla, xogándonos algo, é imposible que non gañemos ese partido en Balaídos. Eso sí que o teño máis ou menos encamiñado. Ten en conta que non é tanto descalabro porque empatando eses 3 partidos na última xornada, sen gañar 3 partidos, o Xetafe para empatar a puntos tería que sacar 6 de 9, que pode ser, pero pode tamén non ser. Eu sigo mantenéndome que no Tartiere, no Martínez Valero, en Mallorca, tal, e logo Osasuna está a 8. É dicir, se Vasco 3 puntos máis, serían 11 con Osasuna. No, Osasuna nada, Osasuna nada. Pero Osasuna nada nin para arriba nin para baixo. Xetafe Atleti, porque a Real da igual. Entón, é moi posible que empatando 3 partidos cheguemos á última xornada con posibilidades. Pero eu creo que non vai pasar porque ao Levante, sinceramente, creo que vamos a golear. Hostia. Bueno, pues nada. Pues esa é a reflexión. 7-0, A reflexión pero final. creo que 3. Para pechar este directo despois de 2 horas e 21
de retransmisión, ainda hai 35 persoas aquí en directo, das cales 30 están dormidas, un son eu, outro é Mario, e os outros 3 pois estarán aquí, sabe Dios por que caen aquí. Creo que é unha moi boa reflexión para pechar este directo. Mario Seijas, sempre no punto, a hora que toque, e con ese sorriso e ese bigote que é imposible que non Damianista sempre. que non Damianista hasta la muerte. que non alumbre esta retransmisión. Que por certo, facéndolle un guiño aí aos compañeiros de Non Vale Furar, recomendo Non a vos a vin. entrevista Non a vin, a tío. entrevista a Damián. Moi Non a vin. boa, Foron hasta divertida, bueno, como son eles, que son super divertidos. E tamén, se queredes inspeccionar así algo sobre certos xogadores, xoguetes rotos, como a quen dice, todo iso, hai entrevistas López. moi interesantes aí deles que a verdad que merecen a pena. A última, Fran López, ¿no? Chamas así. Sí, Fran López. Pasou por aquí, polo Celta B. Exactamente. De feito, Fran López, que eu a Fran López antes de... Ahora está no Gran Peña. Bueno, pasado non sei onde estaba, tío. Non sei onde estaba. Pero De no, aquí foi ao Campos. Pode ser, do pode ser. Compos, tú crees? Non estou seguro, Non estou seguro. Eu 100%. Do Pois- Celta saleu pedido ao Campos. Pois non sei, pero eu a Fran López vino ao salir da discoteca da festa dos xogadores da clasificación a Europa League e griteille bota currículum en Ourense. Bueno, non botou currículum en Ourense, ou polo menos non tal, pero penso que este ano podería volver a botar currículum en Ourense. Oye, que o Gran Peña está aí para... Bo xogador, Bo xogador. Sí, pero a terceira... Prometo. Hai que salir de aí, tío. Hai que salir de aí. Prometo que iba a interrumpir a despedida de Pablo dicindo este directo non pode quedar sen mencionar a Udo, que é equipo de playoff. E casi ímonos Bueno. en... Bueno. Eu intento non mezclar, pero amigos. Voume facer a viaxe que me debedes vos os dous de tropecentas horas en coche hasta Lyon. Bueno, pois vou a facer hasta Tarragona. Que vos parece? De aquí en 5 días collerei o coche 10 horas de coche hasta Reus e volta. Reus non existe. Por aclarar, Fran López precisamente do Celta vai ao Compos, logo vai cedido A ao Londres. Pontevedra, logo ao Alondra, A Londres. sí. Hasta que está, pero do Celta saliu ao Compos. Efectivamente. Pois nada, aí está a cousa. 23-24. Jaime Soto, que tamén se quere despedir cunha boa reflexión, e di: solo estar durmiendo es mejor que estar dormido. Bueno. Eu nestes tempos non sei o que é iso, Como porque estamos en tempos de playoffs de NBA. Correcto. Prefiro Correcto. ir a traballar. E máis Verme os playoffs da NBA. e máis como están este ano con todas as sorpresas que hai, macho. Mima. Increíble. Eu recordo ir ao instituto sin dormir por ver a playoff da NBA. O de Philadelphia 76ers xa foi... O sea, quen daba fai unha semana? No, e Denver, Pasaba Philadelphia con 3-1 para Boston Celtics. quen entende que palme Denver? Quen entende, sabes, que eu que digo, encima, os 76 que non é eso. O dos Nuggets eu entendo o menos coas baixas de Anthony Edwards. Claro. É que dices tú, va. En condicións normais, eu pensaba que pasaba nos Timberwolves. Simplemente pola defensa que ten. Claro, cando eu vin Edwards fuera, Di Vincenzo fuera, e encima no derradeiro partido hai o do Sumo, que tampouco xogou, Pero o teñen regalado. da igual, pero o que quero dicir é o partido de 2-1 ese que mete hasta que é eso? Tamén che digo que o adestrador dos Timberwolves estivo moi ben. É dicir, faltan todos os xogadores exteriores. Como quero gañar o partido? Con xogadores grandes. E meteu aí a Gobert, a Nash Reed, Andel de alero, e tiña, claro, os rebotes, que a batalla dos rebotes era imposible que o ganen nos Nuggets. Tivo moi ben na lectura do partido, cando faltan os exteriores, pois a ganar por forza bruta.
e saeu moi ben. Pero os playoffs da NBA chega o tempo. Se non existera o Celta, e mira que levo toda a vida no fútbol, e quero ser adestrador de fútbol, son adestrador de fútbol, pero quero máis, pero se non existera o Celta, para min o fútbol sería ou traballo ou tercer deporte e a verse o beso. Para mí, xa sabedes da miña pasión polas artes marciais, pola UFC, pero a NBA está moi por enriba. E incluso a veces a NFL tamén. Para min, os deportes yanquis, máis alá do que pense do país, que pode ser outra Tú cosa, tes que pero ir vivir con os Antón ali deportes unha yanquis temporada. Tes que ir vivir con Antón unha temporada ali porque tú estás perdido, Sí. Será mellor ver a Villarda ou a Chávez, No joder, é que a NFL. Ahora que non está Antón, Tennessee non é dos miños lugares favoritos. Teño moita manía aos Memphis Grizzlies. E mira Pero non che gusta o Jack Daniels logo, tampouco. Eso sí. É meu whisky favorito, sí, eso sí. Oye, Alex, Pues eso é de Tennessee tamén, antes de despedir, Tamén, Alex, quero che preguntar unha opinión, agora que non nos escoita ninguén, unha opinión sincera dos limóns do meu pueblo. Podes decir de todo. Seguro? Sí. Non son limóns comprados, poden salir de moitos tipos, quero decir. Ahora estaba a miña cabeza viña a imaxe esta do vídeo do tipo que vai polo puente que dicen ¿qué tal el río? El río, una mierda. A ver, eu son totalmente sincero. Por favor. Moi vos, pero polo que me din. Porque gustan tantos limóns que eu os limóns para facer limonada e para meter ya o pescado. E non os provei. Ollo. 2 días, básicamente. En 2 días fun a ver esa no había Ollo ao limón. chat. Ollo ao chat. Ai. Cuidado que aparece. Grande Carmela. Que aparece a Grande policía. Carmela, ollo. Que aparece a policía. Que grande eres, Carmela. Pois menos mal que me perdoe, se quere que probe os limóns. A ver, eu creo que é boa señal que en 2 días xa non haya limóns. O sea, Pero vamos, que non me dou tempo a probalos. Eu podo xulgar de oídas. Estiven mal, a primeira noite tiña que haber probado, pero non pude. Pero vamos, que as mulleres encantaronlle os limóns. Esos nenos, por que comen tanto limóns? Que flipo, tío. Gustanlle. Teñen... Pues pero iban uns cuantos, Saben que poden comer fruta. Noras que non sepan que comer fruta e tal. Teño aos rapaces do equipo e tal, que si chuche, que si chocolatina, que si... Eso na miña casa está prohibido. Pues nada, Teño a fame, fruta e tal. Terei que... Os pois gustan. Terei que dar a orden entón de algunha finca que haya por ali perdida, plantar limoneiros, porque senón para alimentar esa familia non vai haber limoneiro que me aguante. Vamos todo, kiwis, banana, manzana, todo que se esa fruta para aquí. Bueno, tomates tamén, os tomates así, tamén, pero... No meu pueblo, plátanos creo que non sabes que cando veñas a Vigo, se queres traer unha bolsiña de... Sempre ben recibido. Que todo se aproveita, ten razón. Bueno, amigos, pois con esta reflexión frutal en favor da vida sana e a comida saludable e os limóns do meu pueblo, despedímonos, que é 1:30 e mañá, por se alguén teña dúda, hai que traballar, efectivamente. Mario Seijas, moi boas noites. Boas noites a todos, un placer estar aquí como sempre. Señor Alex, moi boas noites para usted tamén. Boas noites e vos limóns. Porque Carmela sigue aquí. Ves, Alex non se acojona con nada salvo cando sale unha mai a decir ollo co que dice. As nais é iso, con un decir ollo co que tal ou non me pises o fregado, eso... Tú verás. Podes tirarme 5 caminas de 120 kilos, pero non me tires unha nai porque aí non sei que... Aí volvome en plan. Bueno, amigos, unha aperta. Boas noites. Vémonos. Chao, chao. Chao, chao.